polo público que podemos traer aquí, chega un pouco a un público máis afín en castelano, non sei, bueno, seguiremos vendo. Pero nada, as etiquetas son o demo, Pigaponte, tes toda a puta razón. Así que nada, non me quero liar porque non nos quero tampouco enredar máis do debido, así que quero que dedes aí un aplauso forte. Llega el tren del hype. Como que el tren del hype? Tíos, aquí estou un pouco perdido. Tren de hype que vos estades suscribindo bastantes, non? Dispondrás de un tiempo limitado para ganar emoticonos exclusivos. Pois, tíos, non sei. Se vos dan emotes de puta madre, irei aprendendo destas movidas. Así que nada, quero aí un aplauso así de gordo para Pedro, para Miguel, de ZR. ¿Qué pasa, tíos? ¿Qué pasa? Facelle gasto aí, facelle gasto. Joder, estades entrando xa aquí en puto tren del hype, entendes? O sea, esto... El hype. Entramos en llamas, amigos. ¿Qué tal, tíos? ¿Cómo estades? Pois moi ben, aquí andamos. Igual que fai 5 minutos que estábamos falando. Mais ou menos, sí. Máis ou menos, sí. Podemos disimular, pero como que non, tío. Joder, o primeiro, agradecervos a hostia que viñerades, porque sei que andades liados de tempo, como un pouco andamos todos por sorte, supoño, porque ao final o que ten moito tempo libre a veces por mala historia, pero nada, moitas grazas por vir. Juan non pudo vir precisamente por eso, porque anda liado, pero bueno, é que a que andades vos, a nivel laboral, vamos, como lle dixen á xente, vos xa estivestes algunha vez por aquí, sabedes que isto non vai ser unha entrevista, aquí vamos a charlotear e pouco máis. Leviatán, gracias por seguir aí, amigo. Pois aí andamos, currando audiovisual, que é moi jodido. É un campo fodido para sobrevivir, verdade? Miguel aínda ten sorte que o tipo está contratado. Hai algún que outro que somos autónomo, entón. Ti vas por libre, non? Eu por libre. Pero escoita, soy mi propio jefe. Pero estás autónomo porque queres ou porque te obligan as circunstancias? As dúas. As dúas, non? Sí, a ver, un pouco porque quero. Como na casa non traballo en ningún sitio, así que... Xa, está claro. Hostia, Pedro, temos a mesma silla, pode ser? Pode ser, sí. Va, non fagamos publicidade, pero sí, temos a mesma silla. Unha pegatina aquí. Pois sí que o rollo do audiovisual, os que estamos metidos nese negocio, inda que eu estou máis pola parte do audio máis que do visual, inda que algunha cousa tamén vas pillando. Está negro como todo, pero hostia, estos 2 anos de pandemia para vos tiveron que ser unha patada nos huevos importante, non? Sí. Bueno, a ver, eu estou nunha empresa de streaming, entón para a empresa non está mal a pandemia. E eu a nivel profesional foi cando me decidín a facerme autónomo. Pero como que estás nunha empresa de streaming? Pero vamos a ver, o sea, a ver, pero vamos a ver, amigo. No, a ver, imos explicar a cuestión. Estou nunha empresa que é de publicidade, streaming, audiovisual en xeral. Entón, eu estou máis parte de vídeo e tal. É unha persoa que che comentou por aí que é Juan Cruz, que se dedica máis á parte de streaming e todas as cousas, pero bueno, a mí se me pos aí coas túas movidas, non entendo, non sei de Twitch nin cousas desas. Estás un pouco como a min porque me libro co Álvaro adaptándome aquí aos deseños, porque bueno, ainda así onte tireime toda a tarde para montalos. Eu estou un pouco pez nesto, pero o que hai. Senón, seguro que na vosa parte Pedro controla aí tamén. E ti, Pedro, que andas co rollo facendo bases, supoño, non? Eu teño a parte esa musical, teño o home studio aquí montado e despois tamén fago cousas de deseño gráfico, de levar redes sociais, un pouco de todo. Joder, como mola o rollo de facer as cosas un mesmo, tío. Eu estou nesa. Mola, por unha parte mola e por outra parte fodecha a vida. Eso é así. Pero ao final, tío, cando fas ti unha cousa e chegas a ese punto de, hostia, fixeno eu, quedou así a miña idea, porque a vos non vos pasa que cando, por exemplo, encargades un deseño, bueno, igual non o facedes porque o facedes vos, non? Pero nunca efectivamente, nunca se chega ao punto de que a persoa que yo encargas é obvio, plasmo que tes ti na túa cabeza, porque eso é inviable, non? Claro. Pero bueno, sí, os que eu aproveitome de Álvaro en ese aspecto. Oye, Álvaro, mira, que facerei unha portadiña, tal, eu poño a idea tipo un chollo, non? Non sei se fixemos sempre todo nós, menos a portada de aspiracións mínimas e urxentes, que está encargada aí a gráfica Diablo Rojo. O resto de deseño fixo aí o Pedro, case todo. Home. Sí, bueno, e Xose e tal. Bueno, claro, sí, claro, que vos momentos estabades Xose, claro, obvio. Teníamos a Messi. Para a xente que está aí no stream, estamos aquí falando de Xose como se faláramos de Manolo. Xose é unha persona Xose era o noso manager.
Foi Agora ten unha que- pizzería moi boa, Dous Mares, en Dous Vigo. Mares, Non dubidedes en ir a visitala. Cuidado, É na verdade. Florida. É verdade, Cuidado, tío. Sorprendeume aí atrás cando sacamos o disco nos que me enviou unha mensaxe que me molou moito, sorprendeume da hostia, porque non é un tipo que envíe mensaxes por enviar, a verdade. Non, a verdade que non, Sí, sorprendeume bastante e alegroume mogollón. A ver, espera, que ahora acaba de poñer meta seguidores, 100. Espera, hai que meter uns aplausos, chavales. 100 seguidores, venga, hombre, aí, puta madre. Ay, los pibes. Pon aquí, vamos a chamar Wolf, porque o nome inteiro non o dou lido, que pon QWERTY, nunca supe como se llamaban. Pues, Cuertino. QWERTY, sí, bueno. Pues non é moi complicado. Hostia, pero aquí hay algún que controla. DJ Abuelo. Ah, bueno, Manu, Manu. Hostia. Este Manu Candeloria, que te pensas? Outro día, Vale. Atende, outro día, o cabrón. Ti imagínate, ti sabes a dos Xocas, non? Que tiña dúas contas, non? E que andaba por aí con unha conta que se chamaba Cativipi poniendo movidas. Bueno, pois outro día, estábamos aquí no stream, empeza a poñer unha tal Mónica non sei que. Empeza a poñer movidas, tío, que eu, joder, persoais, prácticamente, sabes? Que dicía, pero esta tía, ¿quién cojones é? ¿Cómo estaba en ese sitio, sabes? Tal. Y ao final me dice, ¿cómo que Mónica, si son Manu? Y digo, pues, amigo mío, estás con la cuenta que no es. Manu, cabrón. Sí, pois é vos así, tío. E vos, joder, falábamos antes do rollo de facer as cousas vos sós a nivel musical. Eu tiven un pequeno cameo con vos, porque vos gravei unhas guitarras aí para un temiña e vin un pouco como currábades, que vos facíades as bases, facíades todo, e despois ibades a traballar con Iago, non? Sí, Eh, correcto, sí. Iago facía toda parte de que os temas molasen, básicamente. No, a ver, eu vin os temas xa tendo os vos, joder, a base do tema está outra cosa despois que soe mellor ou peor, porque evidentemente No, pero o Iago era como non era guiarnos, era facernos o tema ás veces, Había algún tema que era, por exemplo, todo tema de eventos e tal que nos molaba moito, eso era Iago prácticamente. a verdad que tío unha puta máquina. Para a xente que está aí no o chat. tes. Claro, para a xente que está aí no chat, imos comentar que Iago é o tipo que vai sin camiseta cos tanxugueiras, vale? O Tarzán galego. que é o seu produtor, sabedes que vai de músico en directo tamén, é tipo un puto crack de la hostia, non? Que produxo as mellores bandas de aquí. Joder, eu tiven solamente gravei con Iago unha canción, porque nós, como facemos todo nós, pois nunca nos deu por aí, inda que teño moi claro que se algún día deixamos de gravar nós vai ser con el. Se pode, porque agora igual xa me parece que está un pouco fodido. Pero gravei unha canción, creo que fora para Galiza Nova e tal, que era así unha mestura, era xente de Na ou de Rush, non sei que, e graváramos, tío, molárame moito porque chegáramos, metéronos nunha habitación e íamos con unha canción feita nunha guitarra acústica con 4 acordes, non? Metéronos ali nunha habitación e parecía un director de orquesta, tío, no, ti esto, ti fas aquelo. Tocamos ali un par de horas, tío, Río 95, grazas por seguir aí. Tocamos un par de horas e xa estaba a canción andando e soando a canción, sabes, non a tal. Entón, eso é unha virtude, joder. E con vos Sí, supoño que notastes, claro. Hostia, eu estou lembrando nas aspiracións que tema era. Que tema era? Non sei que tema era, pero hubo un tema que o retrouso, en plan, eu levaba unha melodía, en plan... Notas da Mauta. Son notas da Mauta. E o tipo tivome aí como media hora facendo liñas, e claro, eu non escoitaba nada, eu escoitaba a base e a miña voz. Saio para a sala de control e digo, hostia, E hai outra canción, non? hostia la armonía, casi choro, tío. Xa, Te tío, lo eso... juro. Hai peña que ten unha virtude para esas movidas e a Iago veselle que tal. Porque, joder, eu sempre comento así con colegas e tal, que o éxito de Tanxugueiras evidentemente é delas, porque teñen un talento descomunal, porque compoñen elas e punto, o sea, o éxito é delas, pero as bases que lles fai Iago están moi potentes, son moi potentes, sí. O sea, esas cancións soan como soan, quero dicir, elas son a hostia, pero si pos unha base musical mala, a cousa quedas a media, sabes? E o tema funciona porque ese tío é un crack, joder. Vamos, joder. que de feito agora que estou aquí grabando xa a peña e tal, que lle copio moitas cousas. Porque a hora de guiar a xente, de producir e demais, sí, eu creo que ten a clave. Sí, aparte a min o que máis me sorprendeu só foi unha canción, porque vos saberedes que estaríades días e días con el.
é o claras que ten as ideas e o rápido que ve as movidas, sabes? O tío escoitando unha progresión de acordes sabía perfectamente que arranxo sabía que meter, sabía perfectamente porque nos levamos unha idea cada un do que queríamos facer. Sabía perfectamente isto sí, isto non, isto sí, isto non, isto sí, isto non, sabes? O de dicirlle a batería, no, mira, un ritmo de reggae se hace así, non sei que tal. Él dirixía a todo Dios como se tocara todos os instrumentos, tío. Eso Sí, literal. eu non teño xeralmente traballamos en productor porque somos nós. Entón, ao final, o que faz é tirar horas como un cabrón hasta que soa como che mola, sabes? Pero esta peña que chega e fai clic, eso é a hostia, tío. Hola, Xan, que tal? Encantado de que estés por aquí. Nada, sí, que ya guai. Mira, eu normalmente sempre intento facer unha pregunta por curiosidade miña propia que non lle importa a ninguén, vale? Entón, Miguel, que nivel eres en Elden Ring xa? Quero saber eso. Acabo de miralo xusto para contestar esta pregunta. Son nivel 81. Hostia. Estou xogando menos do que me gustaría. Eu son 84, tío, estamos aí. Eu estou xogando moito menos do que me molaría. É que Pero por saúde, porque que é unha locura. O sea, non ten ningún tipo de sentido. O sea, ti sentaste e 8 horas, é o que che digo, un traballo. Si queres, é un traballo todo o puto día aí viciando. Ti, Pedro, Eu que cando non vin- vicias, Non, últimamente nada, non. Pô, non te metas neso O porque último que xoguei foi o Metroid Dread. Xoguei aquí, bueno, las pirateadas que me monto yo, Joder. básicamente. Que decías, Miguel? Non, que eu cando vin que había un pasillo secreto golpeando 50 veces unha parede, xa entendín que non había chance. Non era 50 que era algunha menos, pero sí. Eu pasei esa parede porque lin unha guía, non che vou engañar. Porque eu vou sin guía, pero chega a certos puntos que dis, me cago en Dios, quero chegar aí, como se pasa? É imposible. Hombre, Carliños, que tal? Aquí chapando para un ensayo de algo, Music Professional Be Light. Ensaya. O único profesional da música que hai aquí. Sí, xa te digo, xa che digo, tío. Que por certo, non fixen nin spam, tío. Hoxe anunciaron aí unha data nosa, bueno, xa, cando este só. Non ten importancia. Pois sí, tío, o puto xogo ese é unha enfermidade. Eu intento non pillalo moito, porque se o pillo non fago outra cousa. E encima, eu penso que vos debe de ser un pouco como a min, que somos xente que canto menos tempo, non sei se vos pasa, pero eu líome o sea, teño pouco tempo e métome en máis movidas, movidas. E agora acabei de facer o disco toda hostia, e tiven aí un par de semanas de traballar e nada máis, que é o que fai unha persona normal, traballar e descansar, ¿sabes? Traballar e nada máis, traballar, viciar e tal. Vou montar un canal de Twitch, ¿sabes? Así. E me jodí la vida. É o que hai. E vos seguro que andades por ese pao, porque os que traballamos nesta movida, ao final, non? Sí, ao final por unha cousa para outra acabas. O tempo que tes para descansar nunca é tempo para descansar. Pero Sí, bueno. eu últimamente estou rayado, porque debe ser que teño pouco traballo que descanso moito. A ver, tamén que saín agora de gravar un disco, de mesturar e demais, que me levo hostia de tempo. Sí, o que pasa é que eu ás veces penso, tío, o sea, falando en serio, que temos que aprender un pouco tamén a non facer nada, porque estamos nun ciclo mental no que parece que se estamos unha tarde tirados nos sofás ya nos creemos que somos un despojo, que non valemos para nada, que non sei que tal. E eso, tío, Capitalismo. No sei, eso está imposto por esta sociedade de, no, é que non podes descansar, non podes disfrutar unha tarde no sofá, porque eres un despojo, sabes? E eso tamén temos que aprendelo. E a mí pásame como a vos, isto teño falado con Álvaro máis veces, que é outro enfermo tamén do curro, e hostia, igual tiñamos que levantar o pé, porque igual non chegamos a vellos, pero bueno, é o que hai. Esa cuestión. É que esa é a movida, tío, porque eu boto contas un día estándar, hoxe, levantei ás 6 da mañán, estive traballando desde as 6 da mañán hasta as 3 da tarde, e vale, evidentemente isto non é un traballo, non? Pero bueno, acabei de comer ás 4 e pico, puxeme a montar toda a historia esta, falei con vos, agora aquí, e cando acabemos, vou mirar a cama e mañá a traballar outra vez, e dis, hostia, tío, en que ciclo estamos metidos? E despois que os hobbies que nos buscamos son como hiperproductivos. Eu cando comecei a facer bases, creo que non hai hobby máis productivo que ese, sabes? En plan, porque a parte de mentalidade agora xa paso, porque agora con o meu traballo pois podo pasar un pouco máis. Pero non o desfruto tanto, pero sí que era rollo, cada semana teño que facer tal, para subir a YouTube, non sei que, era rollo. Sí, tío, e imposte aí un porrón de cousas que facer que é unha puta locura. Eso vivino non fai moito e hubo máis de un que estivo a punto de tirarse pola fiestra, pero e o tema das bases foi antes de CTR ou despois de CTR, quero dicir, as primeiras bases de CTR eran túas. Aí, non? Pouco antes, foi, pois a mellor comecei
6 meses antes ou así. 6 meses Pode antes. ser. O sea, porque mirade, eu lembrome que o voso non foi moi normal. O voso, porque, joder, eu levaba no circuito así galego e tal uns anos. Non moitos, máis que vos, pero igual penso que o primeiro festival que fixemos foi un Revenidas no ano 13, 14, 2013, 2014, unha movida así. E vos debeste desaparecer por aí no 17, 16, pode ser? Sí, 16. Non me documentei nada, como podedes comprobar. A primeira Comeza- maqueta foi no 16, non? Comezamos Creo. o primeiro tema no 15 e a maqueta no 16, creo que sí. Pois eu, joder, lémbrome que vos gañarades un concurso para tocar nos Revenidas ou algo así, pode ser? Ou non? E que a raíz de aí, eu lémbrome dese rollo e tal, e de feito vimos nese Revenidas, lémbrome dese rollo, e de súpeto empezaron a correr cousas que estabades en todos os putos lados, que de repente pasaste desde unha maqueta que soaba como a maqueta, como ten que soar unha maqueta, a de repente estar con Iago e empezar a facer bolos máis tochos, e foi como, hostia, pero esta peña saltouse moitísimos pasos, sabes? O paso de comer merda foi rápido, A non? ver, que Foi culpa de... Foi culpa de Xose. Foi culpa de O sea, Xose, non? literalmente Foi culpa culpa. de Xose. Levábamos que levaríamos 2 concertos ou 3 concertos. E Xose Era o terceiro, creo, algo así, cando Sí. falou. Buah, que ese concerto foi guapísimo. Falounos Xose por Facebook, en plan, nos xa tiñamos toda a estrutura montada, en plan, tiñamos a página de Facebook, non sei que, todo eso xa tiñamos feito, porque era, bueno, la de formación profesional. Sí, sí, sí. Nos fala un tal Xose e nos di, quería quedar con Bosco para ver o tema de management. E nos falando entre nós dicindo, hostia, Este pavo. esto Lo leo. es una broma, non sei que. E claro, despois andíamos aí a cuchichear e claro, vimos todo, levaba nao nese momento. Claro. Entón Santa foi rollo, Guerrilla, claro. hostia, que esto vai é en serio. real, sabes? Mm. Esto vai en serio. Eso, foi un concerto en Vigo, que non me lembro, sei onde está a sala, pero non me lembro ni nome da sala, que era un concerto de estos de estudantes e éramos 5 na sala. O sea, contándonos a nos, Sí, ¿no? Sí. Esos son os pasos habituais que teñen todas as bandas. Facer eso 50 veces, pero vos foi un par de veces e chegou Xose e dixo, chavales, a tal. Porque para Sí, foi rollo, Claro. ese rollo, foi en plan, éramos se fai así. no los tres, estaba Xose, estaba da sala e había 2 persoas máis. Hostia. E o Xose, con toda a súa cara, dixo, se soades así con 5 persoas. Hostia, pois soles os huevos, tío, porque facer Sí, esa sí. aposta en porque o que pasa moito no mundo da música e eu vexo día a día é que as apostas fanse a cabalo gañador, xeralmente. Apostar por unha banda que non mete peña é moi difícil, É moi difícil, porque ao final agora as produtoras, as discográficas, sí, vale, pero cuántos oyentes tienes en Spotify? Pero cuántos non sei que, sabes? Non apostan por peña que aínda non saiu. Eso quer decir moito de Xose. E outra cousa máis, que a mí molame moito a peña que che di que damos para falar, porque eu estou hasta os huevos de peña que che manda mensajitos de no, ¿quieres que trabajemos con vosotros? Que, sí, pero ¿quién eres tú? Quero ver tu puta cara, ¿sabes? Y eso es un detalle old school que está moi guapo, joder. Ese rollo, sí. Di Manu aí, amor a primeira vista, dou fe. O Manu estaba vivindo co Xose ata fai nada, sabíades? Sí. Vos A ver, imaginades... dormín coa súa cadela no sofá de Xose. Vos imaginadevos, eu non quero nin imaginarme como foi eso, Manu? Que? Porque Xose ti aí mi madriña, tío. Dormíades algún día ou estabas todos os días de festa, cabrón? E o Ranita, O sea, Que dices, claro. tío? Eran 2 homes e medio esa casa, sabes? Hostia. Non sei se tío, sabes que Rana curra con Xose na pizzería. Sí, o sei, Por eso. De feito... Deben seguir vivindo xuntos, digo. Pois Sí. nin idea. Pois, joder, sei que Xose non está aquí porque seguro que non lle molan estas movidas, pero deixamos aquí un bico gordo. Vos debedes ya hostia, Xose. O sea, pa bien ou pa mal, porque quería comentar, joder, que igual supoño que todo o mundo que está aquí vos coñece, pero que ZR non foi un grupo normal, o sea, ZR é un grupo que vin antes aquí, que tedes algún tema con máis de 1 millón de reproduccións en Spotify, o sea, estamos falando que ides pa dúas, que o estou vendo. Entón, hostia, que o tipo tivera esa vista
nun bolo con 5 persoas, ole sus huevos, ole sus huevos. Encima tivo a vista tamén de dicir, e con Iago Pico, supoño que o dixo el, non? Ou foi cosa vos? Sí, foi, Sí. claro, porque Nao traballaba con Iago. Claro, Non. claro. É que, hostia, tío, está moi ben montado, porque eu, por exemplo, a semana que ven quero traer a unha banda absolutamente nova, porque quero mesturar, non, o rollo de bandas, joder, que petaron como a vos, porque non imos aquí a que pequedes de falsa humildade, vos pegastedes unha petada gorda, e xa me contaredes por que cojones non a seguistedes pegando e decidistedes parar. Pero tamén me mola traer a peña da que está comezando, tío, e se está comendo toda a puta mierda, porque eso é bonito tamén, O sea, no momento é unha putada ir a un sitio e tocar para 5, non sei que tal, pero cando pasan os anos daste conta que esos bolos valeron para algo, sabes? Conste que nós tamén nos comemos absoluta mierda, o que pasa que, claro, nos Sobre todo saltamos... fora. Sí, claro, fora. Xa. Aquí nos saltamos moitos pasos, obviamente, pero cando íamos a Cataluña, Claro, lembro claro. de ver nunha semana 9 concertos, sabes? Xa, Esa foi dura. pero ao final en Cataluña e por aí vos chegastedes a ter público de carallo, non? Claro. Home, sí, un pouco sí, pero é por ese tema de ensayar, basicamente. Xa. Sí, a ver, son pasos que ao final ou tes así un rollo como ese que vos pasou ou é o único camiño que queda. E por desgraza moitísimas bandas quedanse en ese camiño precisamente por falta de consistencia, porque é moi jodido. Non porque señan vagos, é que é moi jodido aguantar eso. É moi jodido aguantar ter un grupo de música e perder pasta continuamente, comerte moitísima merda, perder moitísimas fines de semana en ensayar e tal. Isto sempre lle queimo a cabeza aquí a peña que ven o directo, en plan, vos tedes aquí a ECTR, moi bien, 2 millones de reproducciones e tal. Vos poderíades nese momento vivir da música? Non. De feito ia dicir, o que agallei algunha vez de concertos fora, gastei no esa mesma noite casi. O sea, xa que non te Un creas clásico. É que en bolos pouco. non vimos nada, pero literalmente nada. Xo, É moito gasto ir para ali. Xo, sei que estás facendo. Bueno, Que claro. fixeches aí? Pero, No, joder, imagina, se nos non viamos nada, Xose debe estar en negativo. A mellor lle debemos pasta, incluso. Xa, Sí, é que sí. eso é increíble, tío. É increíble porque cara fora, joder, hostia, vos vedelo de dentro e probablemente non tal, pero cara fora vos erades un grupo que estaba despetando bastante. E cara fora moita peña, non os que estamos aí, pero moita peña diría, estos tíos están gañando pasta. E a realidade non é esa. A realidade non é esa. Nos liso xa de Face. Teñen bolo dicho. O sea, era un comentario recurrente, atopar alguén de festa, tal, non sei que decir. Entre ti máis eu. Que estades gañando pasta, non? E rollo, sí, vamos. Pero Ningún duro. É que vou ser directísimo, en plan, as findes de semana que ian ben, igual sacamos 50 euros Cada un. cada un. Cada un, sí, pode ser. Hostia. Xa. É que... Ese é o nivel. É que é moi jodido, tíos, porque, claro, montar un concerto ao final é pagarlle o tío que monta o merchan, pagarlle o tío que che saca o bolo, pagar os impostos, porque o IRPF hai que pagalo, hai que pagar as altas de técnicos, hai que pagar os técnicos, hai que, se levas músicos a maiores hai que pagarlle, porque vos tivestedes un DJ unha temporada, sí. Non? Ou un par de feito tivestedes un par de probas por aí, non? E intuvo que esa peña cobraba. Non, como, Claro. Sí. como aquí o puto Carlos, que nos está arruinando a nós. Carlos, hai que renegociar o contrato, Carlos. É broma, tío. Mercenario. O chaval é un puto ceo que ainda fai pouco. Pechamos aí un festival que ainda non se pode dicir, pero bueno, era para unha asociación cultural, sabedes que ás veces para as asociacións hai que eliminar un pouco o caché, e hubo que falar cos técnicos, e hubo que falar con Carlos, e todos dixeron a tope con eso. Entón, nada que dicir. Nos volver a escuchar, dice. Pois sí, tío, é que eso é un mito que está aí, e que moita peña pensa que porque toques nun festival que haxa 4.000 persoas, ese día gañaches 10.000 euros, e non, probablemente ese día bebeches máis do que ganaches. Así é. No, despois iso, que igual levábamos cada un de nós 50 pavos, e quedaban para o bote 100, 200. Porque hubo unha época que levaba eu as contas e era en plan, choraba. No, é mellor non facelo. Todos os domingos choraba. No, Choraba a casa e choraba. as contas é mellor non levalas. Hai que coller os cartos, gastalos e despois xa, porque eso amarga. Mira, eu sempre tentei separar moito o que era a miña pasta de aí, do que era a pasta do grupo,
pero que ao final daste conta que se queres se non tes a ninguén, como é no voso caso como Xose, que non sei se puxo pasta ou non, ni me interesa, que non imos falar deso, pero ao final daste conta que tes que poñer ti pasta. Nos para este disco é que, joder, estas cosas molanme contallas a peña para que vexan como é o rollo, pero nos fixemos un Berkami, sacamos 5.000 pavos dun Berkami. E a maiores gravamos nós o disco, gravamos nós os videoclips, tivemos que marcar equipo, evidentemente, e tal. A maiores nos puxemos do noso peto, dos nosos traballos, igual 3-4.000 pavos a maiores desos 5.000, para poder sacar un material que digas ti. Pero claro, é que era o rollo de, a ver, que, facemos o de sempre, sacamos unha puta mierda e tal, ou vamos en serio. E dixemos, non, pues, antes de morrer, facemos algo en serio unha vez, e despois xa veremos. E entón, ao final, isto é un poñer pasta, tío, poñer pasta. É así, eu teño ese dilema constantemente, en plan de... Joder, que falase moito de profesionalizar, pero para profesionalizar tens que ter pasta. E que xa tes que ter pasta de antes. Sí, sí. Esto é como os que din, no, es que hai que emprender, no, ya, emprender, si eres hijo de no sé quién e te da 80.000 euros para abrir un negocio, emprendes, pero emprender non é tan fácil, amigo. Claro. E coa música pasa un pouco o mismo, pero mira, aquí te despeña que compraba merchan, que se ibades que levo 2 streams seguidos con roupa vosa, e creo que ainda podría facer, ainda teño un chubasqueiro destos con rollo militar. Eu son moi de comprar merchan nos concertos de grupos que me molan. Que talla levas? Que ainda che envío unhas que teño aquí o merchan. Pois isto é unha miseria, tío. No, mira, imos facer un trato porque isto é un embolado na que estou tentando meter a todo Dios. A mí non me envíes nada, pero unha camiseta ou un disco para un sorteo aquí coa peña que entre no stream algún día destos. ¿Cuántos quieres? ¿Cuántos discos quieres? No, un chéganos. Teño 500. Porque temos un pendiente tamén de Batosai e quero xuntar un pack, sabes, en plan 4 ou 5 discos e facer un sorteo guapo aquí coa peña, joder. Así que eso molaría. Pago vos o envío, non hai problema. E di Pigaponte, é apostar por vos. Por quen se non ides a apostar? Eu quero un. Sí, bueno, sí, é apostar por eles en este caso, pero é unha aposta arriscada, moi arriscada. Pero bueno. Sí, despois eso, nós tamén, claro, había algúns videoclips que os mandábamos para outra xente, pero, por exemplo, o tema dos beats, facía os beats. Claro. Tema de vídeos, aspiracións mínimas urxentes, salvo un vídeo, o resto foron fixémolos nós. É dicir... Xa, imagínate sí. a peña que ten que contratalo todo. Claro. Ao final aí o que corre, supoño que acabas contratando cousas de menor calidade, tes peores videoclips, tes peores grabacións e tal. Entón, ao final, claro, sí, hai grupos bons e hai grupos malos, pero a pasta fai moito. A pasta, onde graves, como graves, quen che grave, quen che faga un videoclip, a mesma canción nun videoclip ou no outro cambia radical. Eso sabémoslo todos. De feito, ti sacas un temazo sin videoclip e non te comes nada. Non te comes nada. Sacas unha canción peor cun videoclip de la hostia e máis ou menos se move, entón... E non ten que ser un videoclip de la hostia. Xa. No, para rap, por exemplo... No, de feito en rap comentei no outro día, tío, que a peña do rap ás veces ten ideas, tío, ideas de tal. E sobre todo, a peña do rap, o que me mola é que teñen moita actitude fronte á cámara. Os que vimos do rock e tal, non damos o pego tan guai, tío. Sabes? Necesitamos moito tempo, moitas tablas para parecer un puto roqueiro de verdade, sabes? Pero a peña do rap, créeno, con 13 anos, tío. Van por aí, con 13 anos van en plan con todo el puto flow pola rúa, sabes? E eso notas, vos non notades eso. Home, tamén é verdade que o raperito que intenta ir de raperito e non sabe é unha cantada brutal. Eso xa é o que ia decir eu. Eu que noto moito, bueno, isto tamén é isto de formación profesional, pero é o rollo das voces. En plan, que moitos grupos aquí, nas mesturas, as voces as botan para atrás. En plan, é un rollo de como de vergoña, sabes? Para esconder un poquinho, non? Porque rollo... Grazas, pues, grazas aí por seguir, perdón, Pedro. Igual tes que traballar un pouco máis na voz, na parte vocal. Joder, porque hai grupos que son adiós. Pero igual tes que traballar un poquinho máis na voz porque que na mestura botas para atrás, entendo que instintivamente por dicir, eso é o mesmo rollo. É o meu handicap ao final, non? É o máis importante e tal. Sí que pasa. De feito, penso que todo o mundo cando comeza, polo menos a min pasábame. Eu tocaba a guitarra e cantaba, non? Eu para min sempre fui un guitarrista, nunca fui un cantante.
sabes? Sempre era o rollo de, no, eu son guitarrista, a voz é un rollo aí, pues bueno, no rock, berras aí e tal, ¿no? Pero Mira, ata que me lembro que unha persona unha vez me dixo, tío, podes facelo mellor. O sea, practica a voz de verdade, sabes? Intenta buscar distintos tipos de voz, intenta adaptar isto, tal, e podes facelo mellor. Unha persoa allá ao grupo, de feito, unha persoa que sabía o que do que falaba e tal. E sempre me quedei con ese rollo, tío. Eu agora fago moito ensayo solo de voz. É unha cosa que ao principio cando montas unha banda suda chapolla. Que Xa. tiras millas e fuera. Imos ler aquí comentarios, tipo, que nos están poñendo un mollón de Sí, cosas. porque me está poniendo verde, amorodo. A Sí, ver. o que? A ver, A culpa dos produtores como a Pedro que queren comer non traballan gratis. Efectivamente. Non ten que pagar... Eu xa estou de volta disto, me cago na leche. xa, porque esa é outra. Se non tive... Vos no voso sector, o rollo de hazme unas fotos gratis, o hazme un vídeo gratis, o hazme un logo, a de fai, hazme un logo. Esa faleina con Socran de Dios que te criou fai nada. La de, como eles grafitean e fan movidas tamén, hazme un logo. que cho di calquera como se fora unha cousa gratis, non? Non vos pasa eso, No, vamos. Eu estou canso de tontitos que me piden bases. Tontitos... non os tontitos que me piden bases, porque a min, joder, a min un rollo que me mola tamén. Hai que pagalas, joder. Así a pequena escala, pero siga a apostar por peña. En plan, eu non teño problema, en plan, xente nova ou que está comezando que quere facer cousas, non teño problema en xustar o prezo sin ningún tipo de fallo, porque sei o que. A mí o que me fastidia que me veña un tipo en plan super guay del Paraguay y te diga ¿a cuánto están? Dice yo precio y dice, ay, me parece muy caro, no sé qué, no sé cuántos. En plan, bueno, pues nada. É que aparte... Eso é que é rollo, joder, pues non a verques, xa está, non pasa nada. O sea, hai que dicirlle un currante rollo, no, que tu traballo estás vendendo moi caro, joder, non me jodas, tío. É que, En tío, plan- quen hostias vai á carnicería a decirlle o tipo que che vai Ese que che vai xoquirlo de terneiro. É que eso pasa, pero pasa en todo o sector artístico. O sea, vos cantas veces fostedes a tocar a un puto festival que, bueno, igual o facía Xose, non? Que dixestedes, o caché é X, é que sempre che veñen co rollo de no, temos X menos 4. Bueno, pues mala suerte. É que así. Na Galiza, moi común. No, bueno, 100%. O sea, eu penso que Pero sí que é Fora- certo que logo fora non fora... Claro, fora era como máis... Era de outro rollo. Sobre todo Euskal Herria, Cataluña, mesmo festivais máis pequenos relataban moito menos que outros máis grandes. Que... Sí, Pois- esa é outra. Os festivais pequenos ratean moito menos que os festivais grandes. Eso é unha puta realidade, tíos. Eso é unha puta realidade. Pero- Non imos dar nomes porque senón non tocamos nunca máis, pero hostia. Ás veces ves festivais, tío, que dis, pero vamos a ver, tío, si co caché do cabeza de cartel pagasnos a nos 90 bolos. Como cojones me podes estar regateando 200 pavos, sabes? Que nós temos que pagar o que temos que pagar, sabes? Estamos así, aquí, non sei como está a cousa fora, pero aquí estamos así, por movidas así. E despois hai outra parte. Hai grupos que tragan. Sabémoslo todos. Sí, sí. Porque todos fomos grupos noveis, e eu entendo que cando te chaman dun festival que se caigan os huevos ao chan e que toques polos bocadillos, non? Pero hai peña que xa ten un certo nivel, que ten certo público, tío, deixa de seguir tocando polo bocadillo, porque estás fodendo o puto sector, o sea, estás colaborando niso. Pero bueno. Pero hai peña que o que fai é un pouco rollo McDonald's, non? Sacrifico a calidade e fago cantidade, xa está. Sí, porque o poño nas redes monto un cartel que poño que toco 25 bolos no verán e iso, e Jesucristo, xa. Pero, Sí, claro. pero que eso, tío, ao final é un bucle de merda, porque ao final todos os cachés sempre che están baixando, sempre che están limando. O sea, un día habría que parar. Debería que parar, sentarse todas as bandas de aquí. Parar e dicir, tíos, canto valemos? Esto, pois o que non queira, que traiga a SA, tío, que os traigan de fora, vale, que toquen para eles. Eso o que fixeron últimamente os editores de youtubers. Que tiveron conversas en plan, esto es lo mínimo que cobramos nosotros. Aí os queda. Claro, Sí, bueno. é que ao final... É falta de é que- organización. Sí, que toca. Falta, e ademais sí que se ve, joder, que hai moitas, o sea, non temos comunicación real entre as bandas para este tipo de cuestións. Cando falamos isto cunha caña xa está, pero non hai nada serio detrás Xa. de dicir, veña, que están xogando co pan, sabes? Ese rollo non se dá, é unha pena. Pero joder, por exemplo, en Cataluña sí que hai sindicatos de artistas. Aquí, polo que eu sei, hai sindicatos de técnicos tamén, sabes?
En plan, peña de espectáculo, pero pola parte técnica. Sabes que pasa? Que aquí tamén entra o tema da competitividade. É dicir, hai moitas bandas que o que pretenden é, pois, é eso, dicir que tocan a moitos máis sitios e tal, entón eu son mellor que ti porque toco máis que a ti e cosas destas, non? E é fodido, é fodido. É unha pescadilla que se morda a cola, tío. Está jodido, pero eu opino como a vos. En todos os aspectos, o sea, fotógrafos, editores de vídeo, músicos, todo o que engloba este sector, hai que poñer o teu prezo, tío. Ti tes que ser realista tamén. Evidentemente, ti non podes pedir 20.000 euros se metes nunha sala de 20 persoas. Claro, eso xa o sabemos todos. E se non te vas a comer nada, pero joder, de aí a que en algún sitio se intenten aproveitar da peña da casa, pois, joder. Sí, e despois tamén que a xente tamén se fai de menos. Temos ese rollo tamén, ese de auto-odio, non? Sí, o auto-odio aquí é máis que evidente, tío. Joder, a min eu vexo día a día o que dis, tío, de facerse de menos, non? O de, porque nos pasa nos ás veces, cando a hora de fichar o caché, dis, hostia, tío, que estamos pedindo moito porque tal cual, pero que ao final botas as contas e dis, vale, pero canto queda para a banda? Queda unha puta miseria, sabes? E dis, é que non podemos pedir menos, é que se pedimos menos imos gratis ou perdendo. Entón ao final, claro, entón ao final tes que decidir, pois mira, en vez de facer 20 fago 5, pero os 5 que fago vou facer con equipo que eu quero, cas condicións que eu quero, e cos técnicos que eu quero levar, e facer un bolo guai. E tes que decidir eso. Non sei, é jodido, hai que entender todas as posturas. Non é o mesmo un grupo consagrado que un grupo novel, que, bueno, depende, claro. É así. E digo eu, vos en que estado a nivel de grupo musical estades agora mesmo? Que clase de interrupción foi esta? É que creo que pasou unha cousa. Paramos pola pandemia, pero como que cada quen fixo a súa vida, agora é unha movida isto. É que eu agora personalmente, o sea, gustaríame, pero faiseme complicado pensar en co curro que teño, sair todas as findes, volver o luns morrendo. O sea, o nivel que estábamos antes, é duro, É duro. Eu creo que pasounos un pouco iso, que foi pandemia, pero pasounos por riba a realidade vital, en parte. Sí. Eso é así. Eu vou che contar o que hai. Eu teño 30 bases reservadas para ZR. Eu teño por aí abaixo unha libreta cun disco inteiro escrito. 12 temas. Bueno, digo eu... Levo quedando con Miguel dende o ano pasado para que veña a gravar, que teño estudio aí montado, que só ten que vir a... Que le paga ZR, que tenemos algo de bote. Só ten que vir a gravar un temazo, rollo Bizarrap, e non viene. Sí. A ver, é o que di Miguel, Eu teño aquí unha libreta tamén, e nesta libreta teño as quests do Elden Ring e tamén letras para ZR. As dúas cousas. Encántame, tío, porque eu teño unha libreta, bueno, que non a quero ensinar, non, pero teño unha libreta que por un lado é do curro e por outro lado son letras, tío, sabes? Eso funciona así. Rollo. E ás veces, que non me escoito o meu xefe, pero ás veces estou currando e estou aí en plan, non sei que, non sei cuánto, tal e cual, bueno. Pero bueno, o que me queda claro, joder, que ZR está vivo, entón, porque se estades aí escribindo movidas é unha cuestión de que se alineen os astros, non? Pero ao final... É un pouco iso, que as estrelas se xunten e... Sí, a ver, senón sempre me queda mítica a min, sempre comento esta, pero que me foi moita gracia. Sempre me queda mítica de sacar 3 discos, en plan, de bases, aparte así a pelo. En plan, bases, como ya son bases de proba de 1 minuto ou 50 segundos. En plan, subirlas a YouTube e ya está. Toma por saco, las que no iban a salir. Gardas porque van a volver. Ao final o mono vai volver. Joder, que pasa? Que ao final, tío, o mellor é que volver a menor intensidade como facemos outros. Claro. Claro. É así. Mira, eu vivo en Cecebre, Cambre. Álvaro vive en Monterroso, que eso é 150 km aquí. Maci vive en Trazo, Ordes, que de Álvaro, donde ensayamos en Monterroso, está tamén a outros 150 ou así, e Carlos vive na Coruña. É dicir, nos para ensayar mínimo temos 1 hora e media de coche para ensayar, para dar un ensayo. Entón, claro, moita peña diche, joder, pero por que non tocades máis, tal e cual? Porque non se dá, tíos. Porque precisamente polo que falábamos antes, porque se nos tocásemos e podésemos, gracias por seguir aí de cofo, bueno, non sei. De cofo.
Esa a miña compa. Di cousas, cambio a ritmia por EZR ya, pues veña, corre, tío. O sea, Cambia, aquí ninguén está amarrado, Carlos. Una alegría en la casa del pobre. Botón derecho, banear. Espera. No, pero que é así, joder. Ao final, claro, se ti puderas vivir desto, pero que ao final tens que traballar. E non é que teñas que traballar ti, é que teñen que traballar 4 fulanos ou 5 fulanos os que monten a banda, e hai que poñerse de acordo todo eso a 150 km para compoñer, ensayar e facer concertos. É durísimo, tíos, durísimo. Ter un grupo é durísimo. Entón, E despois se faz ensaios con técnicos e demais, tes que ter a mínimo un par de persoas máis. Iso dicía eu, que porque ensayades, se aprenderades a non ensayar como facíamos nós, eso está. Di amorodo, excusas todo trabajo. E di Patrifulca, bueno, carallo, bueno, a chorar a cancas. Toma polo cu, veña. A trabajar, chavales. Non sabía un momento que non ensayábamos porque quedábamos tantos concertos que daba igual, sabes? Sí, era como no. Di Dani Malpica, Alberto Busto solo sabe llorar. Mira, tío, eu non sei, viñen aquí para desafogar, encima esta peña ven aquí e me mata. Canten, hostia, canten. Canten, joder, entretenme, hijo de puta. Entretenme, payaso. Entretenme. Bueno, pues nada, imos deixar de chorar, tío, que senón esta peña aquí vai pensar que estamos aquí e tal. Pero bueno, é a verdade. Pues nada, cambio de tema radical, tío. Eu aquí o máis rapeiro de vos os tres, a min dame que Miguel, pero non o sei. Quen é o máis rapeiro dos tres? Creo que sí, pero Sí, Sí, ¿no? Miguel, sí. Bueno, últimamente... E o que ten a cabeza máis aberta musicalmente eres ti, Pedro. Ou non? Sí, supoño que sí. Sí o que? Vale, Sí. entón eu no, a min mola me escoitar rap, a min mola me escoitar un pouco de todo, pero non teño nin puta idea. Quero dicir, eu escoito rap, pero o básico. Entón non son un experto ni me podo poñer a falar de rap porque me matades. Pero decídeme, seríades capaces de dicirme cal é o voso rapeiro ou rapeira favorita a día de hoxe? Non fai falta que seña o máis mítico do mundo, que a día de hoxe, pois, poña máis cachondos. Uf. Buah, dura, A nivel de músico, Dano. A nivel de letrista, Eric Hervé, con diferencia, además. A Eric Hervé coñezo, a verdade que é unha puta locura. Outro non o coñezo. Dano musicalmente mola moito, de feito é o pai de medio panorama. O sea, agora está padrinando os rapeiros máis tochos que están saindo, é un tipo que musicalmente moi bote, un estudo, e controla moito. É o que di Amoroda. Miguel só hai que seguilo en Twitter, porque o único que fai poñer cousas de intensito de rapel. Sí, porque Pero sí, eu creo que Eric Hervé, Sí. Bueno, despois a min, eu últimamente estou flipado con las niñas del corro, que sei que a Miguel non lle molan demasiado, pero para mí pues a mí non me disgustan, Non me disgustan, tío. me parece un rollo que espectacular. Eu estou bastante Pero fora do mundo, pero a nivel referencias. A nivel A mí o último disco sí que me molou. Antes non as seguía tanto, só escoitar a movidas soltas e tal, pero o último disco sí que xa me molou. Di Pigapont, amor, solo hai que tal, niñas molan, cállense. Sí, eu sí que, a ver, non escoitei en plan discos enteiros, pero sí escoitei temas, e sí que me pareceu que facían guai. Pero sí que igual é certo que hai un tempo como que sonaban menos contundentes, digamos, non? Claro, é o rollo, menos creíbles, non? É que o disco novo é moi duro a nivel de son, soa moi potente. Se cadra antes era un pouco máis prouxo todo, pero sí que é certo que logo pillas os temas antigos e ves as letras e tal. Eu creo que é un tema de... Aquí é un tema de profesionalizarse, En plan, sí. O disco foi a mostra de que comezaron a apostar polo proxecto. E ademais agora a mellor fan unha colabo con Estopa, que están falando moito con eles en Twitter. Ojalá. Non me Ojalá. Me jodes, vos sodes de Estopa, tío. En serio. Eu sí. E a ver se fan Por unha la raja de tu con falda, en serio. Bueno, esa non tanto, pero... É que a mí faime gracia, joder, porque a mí Estopa non me mola moito, pero respetos totalmente, sabes? A mí todo o rollo así un poquito flamenquito verbenero, rollo los delincuentes, Estopa e isto a min detesto poucas cousas, pero eso é unha delas, non? Pero falando así a nivel letrístico, claro, fai 20 anos as letras non son as de agora e supoño que hai que entender, non? A xente debería como mínimo eliminar certas letras do repertorio, non? Porque eu, por exemplo, ainda que supoño, porque creo que algunha vez xa o falamos, supoño que vos tiraré desas mans a cabeza. A min o mellor compositor ou o mellor escritor deste país pareceme Rob Iniesta de Extremoduro. Parécemo, pero aí claro, entramos en conflicto, Sí, seguro. No, pero que o busco a propósito. Pero o tema diso é que, claro,
Sí, as letras de Extremoduro de fai 25 anos, pois hoxe en día pois igual habería que dar unha lavada de imaxe aí de Extremoduro e de casi toda a xente que cantaba por aquel entón. Agora, si colledes a lei innata, escoitades do tirón e me decides que é un mal disco, pois hasta logo, Lucas, sabes? O sea, A min é que a tríada esa intensita non me mola nada. xa... Extremoduro, Marea... Eso, Marea. A ver, non me vayades... E La Fuga, son non me vayades... Extremoduro, Marea e La Fuga son o mesmo grupo e non o queren recoñecer. Platero e Tuna, Pero vamos a ver, baneados os dous invitados, fuera de aquí. O sea, a ver, non nos íbamos a meter nesta discusión, pero non podedes poñer a Marea e a La Fuga, non o podedes poñer ao lado de Robin Iniesta, olvidadevos, O sea, uno es papá e los otros son las copias malas, tío. Alberto, non somos de Estopa, de La Oreja de Van Gogh, Hostia, pues, de Fran Perea. La Oreja de Van Gogh, o mellor grupo da historia. O mellor grupo de Euskal Herria, La Oreja de Van Gogh, eso La Oreja de Van Gogh. Sí. Pero é unha locura. Ainda escoitei outro día un pouco do, como se chama o disco? O que ten todo temazo, es que hai un que ten todo temazo, non sei como se chama. E dicía, esto está producido... A mí faime coña flipando. A mí faime coña que Inés di, hai o salto xeracional que aquí a peña falándome de La Oreja de Van Gogh e de Estopa, así, salto generacional que tengo aquí colgando, sabes? Porque me están falando de peña de fai 20 e 25 anos. Non, para deixar isto claro, porque quero deixar claro, se non voto vos de aquí, Robin Iniesta non se pode comparar con toda esa merda que me estás dicindo. O sea, La Fuga é un intento de Robin Iniesta fusionado con Fran Perea, non me jodades, no. Pero bueno, deixamos o tema aquí que non acabamos ben. Hostia, acabamos de levantar moita peña aquí, Acabamos de levantar moito chat. Están aquí los Calis referencia, despistados. Despistados eran os que facían a canción de física ou química, non? Sí. Tremendo temardo que sou unha furgo de ZR moitas veces, Sí, o que? Sí, pero moitísimas. A ver, dicídeme aí 3-4 hits de furgo que todos temos. Miguel, podemos dicir o que está baneado de todos os lados? Non, ese non. Ese non. Porque hai un temazo. La mandanga del Fari. No, hai un temazo que non se pode dicir. Pero por que non se pode? Porque hoxe en día está mal visto o que? Porque é de hai 4 anos, pero é o máis censurable da historia. Bueno, hostia, sí, pero todo o mundo ten as súas confesións ou que? No. Eso para outro momento. Seguro. Pero pasamos por privado, sí. Pues nada. Eu supoño que como día morado viva España de Manolo Escobar. Algún día vos contarei que eu vivo aquí en Cecebre, tío, son casas nunha aldea e tal, e teño uns veciños, tío, que fan festas fachas, fan festas de box e movidas así. Comezan pola mañá co Viva España de Manolo Escobar e a noite xa vai van toleando, poñen taburete. El cara al sol, bueno, taburete xa é todos os días, no, pero los limones, non sei que, despois acaban con el cara al sol, tal, aí cando chamo a policía, hubo un día, tío, que podemos contar, Patria, aí que hubo un día que saín cun pau, sabes, saín cun pau en plan, porque eu saín afora en plan, os voy a matar, o sea, parad xa, tío. E salen os tíos pola ventana, igual 25 pavos montando unha festa que ao día seguinte estaba a Bascal aquí na Coruña, con bandeiras do Polo e facéndome así, sabes, a puta cara. Ese día merquei un bate. E teño na porta da casa, que vos lo pode confirmar, Pati, aí. É que, tío, que os teño aquí ao puto lado, entendes? E me cruzo con eles todos os putos días. Vou paseando a cadera e cruzome con eles. E os tíos fan festas nazis, tío. Eso aquí. Bueno, Alberto, pero chámanos un día. O sea, quero decir, organizamos ben a movida. Chat, somos 40. ¿Nos cargamos a los putos vecinos o qué? Nos cargamos os putos vecinos e montamos un festival. Di, Patri, esto pisto. É que o peor de todo, tío, que o día ese eu puxeme moi loco, tío. Collín un puto pao porque me estaban... Porque, claro, poñen un equipo de son rollo a panorama, non vos pensades que están con altavoces Bluetooth, no, con equipo de son. E claro, eu eran xa case de noite, tío, e poñendo cara al sol a reventar, sabes? E collen un pao, salen como un puto energúmeno. E ela estaba falando con seus pais por teléfono. E escoitaron a un tío dicindo: "Me cago en vuestra puta madre, que vos vou reventar a todo". Tal, e claro, foi un pouco tenso. Pero sí, é así. Di Rodri aí, soldados de Alberto. Tíos, eu... Podemos facelo, A miña casa está aberta cando que irades. Cando monten unha festa nazi, abrimos aquí chat, abrimos aquí stream, facemos unha quedada, tío. Porque, a ver, eu baterme contra 20 nazis... Está jodido. A ver, eu vou, pero vou chupar e contra dous tamén. E contra un... Se vou combate, igual gano. Pero si, fiesta antifa, la veo. Fiesta la veo. Sí. A ver, recuperando o tema das cancións. Escoitábamos que te vas por as ramas, Alberto.
Sí, sí. Hai que falar aquí de temardos, porque tiñamos temardos. Veña, canta. Escoitábamos moito, cando íamos a Euskadi, escoitábamos moito Uncha, Sí, a verdad que sí. escoitábamos al da Pangola, el Despacito Vasco. Sí. Y- Había algo que non fallaba nunca en ningún sitio, que era Duki, que máis ou menos coitábamos en todos os sitios. E logo, bueno, un pouco... Cada un tiña o seu rollo. Juan poñíanos movidas argentinas aí, la mosca sese, estas movidas. Verdad, ¿cómo ¿Cómo? se chama o grupo que puña? O grupo que puña Juan sempre, que estamos a tocar carallo del. La mosca ese, Ay, pero no me lembro. porque él naceu na Argentina ou naceu aquí ou como é o tema ese? Él naceu aquí. O pai é argentino. Pero él estivo ali. Estivo ali moito tempo. Estaba buscando, tíos, porque eu creo que coincidimos con Juncha nalgún bolo e creo que me regalaron algún CD e estaba buscando pola pura curiosidade, pero esta é unha pregunta que hai que facer, porque tal, o de apelidarse Pirola ten que ser unha movida moi gorda aquí, non? Ten que ser un movidón que te cagas. Nos cando saíamos de festa con él iba ensinando DNI por aí, así que máis ou menos estaba Ah, Sí, o sea que xa Pero- tiña máis que asumido. pero iba ensinando o DNI en plan, oye, que é o meu apelido, non me chaman así porque a teña impresionante, ou era Claro, que claro, simplemente claro. estaba orgulloso. Era un pouco ese Un rollo. pouco das dúas cousas. Pois, bueno, e que máis temas de cabeceira entón, non? Despois temos aí unha playlist que esa vou na poñer no chat. Comparte. Di, mano, Pedro intentando reconducir a situación antes de que non poda volver a tocar cando volve a CTR. Dame, no. Efectivamente. Dame, no pasa nada, tío. Esta Me la playlist que se llama Morrallaza Mix. A ver, Tremenda esa movida. Tremendos temazos. Aí nesta. déxame meter no Spotify. De feito, porque- Miguel, acá metiches unha canción de Xoda Moncas aquí. No. No que va. Equivoqueime entón. Que meteches unha canción? Pois espera que a borro eu xa. Xa está. Pobre rapaz. Pois non sei, foi sin querer. A ver, esa playlist é unha playlist que podes interpretala como irónica ou non. Iso xa depende. Podes botarlle unha Esta ollada. é unha playlist colaborativa. Ajá. Veredes, se alguén entra na playlist pode ver que Pedro Iglesias metió muchísimas canciones Morrallaza Mix, aquí o teño. y son todo en plan, esta é unha playlist de poñer en aleatorio, nun momento no que esteas triste, A SLG. pos esta playlist en modo aleatorio e vas dándolle o botón de seguir. Cando non xa te cansas dun tema, daslle de seguir. E claro, de repente saltas de La Barbacoa a Nunca debía enamorarme, sabes? Como ronea. Sí, é un rollo guapísimo. Eu teño aquí público potencial para esta lista xa. Dani Malpica, por favor, dalle aí a seguir a lista esta porque esta es para ti, amigo. Estou na vendo e Gloria Estefan, Andy Lucas, Gabri Ponte, Chayanne, Ricky Martin, Britney Spears. Sí, pero aparte que hai cousas aleatorias, rollo que o mellor te salta cannabis de escape, sabes? No sé. Mira, eu teño unha lista, tío, que é unha lista igual de fai 8 ou 9 anos, que é unha lista de sempre nos imos de vacacións os mesmos colegas, 10 ou 11 colegas, alugamos unha casa onde teña unha puta piscina en calquera lado e nos imos unha semana para ali a lo que ya sabéis, a beber todo o día e estar na piscina, non? E cada ano imos engadindo listas. Pasou tanta peña por esas casas durante os anos, tío, que é unha puta locura. Tipo, en aleatorio e podes pasar de Tiziano Ferro a Dream Theater en 0, sabes? Eso non ten ningún puto de sentido, tío. Esa non se movida. Dice Boa 16, suena lo que pone mi madre cuando vamos en el coche. Efectivamente. E Inés é un desbloqueador de recordos. Pois sí, joder. Sí, é un revival constante. Porque aparte que, claro, son todos temas en plan... ¿cómo era? Que unha locura, tío. É rollo, pasas de como ronea de las chuches ao rap de Pokémon, sabes? Espera, imos a facer unha proba, vale? Vou poñer o meu Spotify en aleatorio e imos a darlle un tema e despois imoslle dar 2 pa diante e a ver que hostia suena, vale? Atrevémonos a isto. Sí. Eu creo que sí. Espérate. A ver. Primeiro pincho Andy Lucas e agora en aleatorio voulle dar para diante, ok? Bueno, esta non valeu. Estás escoitando, non? No. Vos non escoitades? Claro, porque vos estou Non suena compartindo. en disco. Que putada. Pero voulle dar un par delas e digo que son. O podes cantar a ti por enriba. Pokerrap de Pokémon. Vale, seguinte. Vamos a hacer 5 intentos y fuera.
Cantores de Hispalis, no sé qué es esto, tíos. A bailar, a bailar. Ah, bailar, sí, sí, sí. Ah, vale, vale. Está de mis vecinos. Siguiente. Bonita de más, R-Way. ¿Qué cojones, tío? Buah, temazo. Rebelde, güey. Un temazo. Non me estou escoitando nada, Perdón, que estou adicto. Dous Nada, toques nada. máis, Veña, sí, sí. Ráfaga, tío, mentirosa, claro. É que... Veña que Hostia, pego de tío, novo a... esto cheira, o sea, esto cheira totalmente ao palco da aldea, tío, estar ali detrás do palco meténdolle man a un ou a unha, tío. A ver, a última, Bustamante no soy un Superman. Eu creo que con esto, chavales, cerramos stream. Hasta luego. Chao. Hostia, moi ben a selección, de temas. Digo, guapo. Que bailen. Quero ver aí iconos de algo bailando no chat. Veña, va, que poño esto a tope, va. Vos imaginar de lo que está soando. No me quise enamorar. Hostia, qué duro, qué duro. Di por aí Piega Ponte, falta la ventanita del amor. Probablemente non falte. Visto, probablemente non falte. Probablemente non, pero se non a metemos agora mesmo, No, e despois o que mola é que colaborativa. Se tedes merda, podedes metera, non pasa nada. Hostia, pues dale aí. Pero non metedes movidas serias. O sea, metede... Claro, no, aquí hai que meter merda. Digo, ti aquí monitorizas o que entra e vas quitando ou deixalo... Se a playlist non é miña. Ni sequera tú. Non sabemos de quen eu, creo, non? Eu coñezo Sí. un tipo... É un tipo... A playlist é de Liquid Rocks. Un tipo que coñecía de das redes sociais e tal. Flos Marie probablemente xa este. A portada da playlist pon no, otra vez me senté en la silla con terrible poronga dibujada. Hostia, nunca me fixeron a portada, tío. Di rincón de Daniel. ¿Puedo meter a Flos María? Adiante, de Daniel, tío. Mete ya aí. Flos Marie eu creo que xa está, Nunca me fixeron a portada, que locura, tío. 10 anos escoitando esta lista, Hostia, Pero tío. isto é ser robo, Pues mira, eu sinto moito, pero tiene un like, me la quedo. Quédome esta lista. Bueno, entón, pregunteivos aí polo voso rapeiro favorito, e se vos pregunto por algún artista, igual non escoitades outra cousa, pero se vos pregunto por un artista non rapeiro, non rap, que hoxe en día, non o favorito, porque o favorito é imposible, pero que un que hoxe en día estedes escoitando moito, que vos mole moito e tal. Miguel di, no, yo si no rap paso. É que vouche decir un mítico, pero el Drogas, creo. Bueno, Eu creo que sí. O último disco gustoume bastante. eu vouche dicir unha cousa, levo hostia de anos tocando, tío, e este verán non vou dicir a data, porque non está anunciado nin unha cousa nin a outra, pero imos tocar con el Drogas e faime bastante ilusión. Faime bastante ilusión, tío, porque eu me drei con Barricada cando era un crío e faime ilusión. Pedro? O disco último que fixo unha calentada, non sei se Sí. o tes aí de referencia, pero unha calentada guapa. Sí, aparte foi un tío que se supo adaptar aos tempos, tío, porque eu aí peña aí do rollo en plan Los Suaves, toda esta peña de Bella Guardia, Ricietes tal, non podes seguir tocando que tocabas fai 30 anos porque xa o fixeches, joder, esa non che dá. E este tío supo coller sin venderse a outra cousa, rexuvenecer un pouco o estilo e tal, e estuvo guai. Pedro, que? É que non sei que dicirche, porque que estou vendo, porque eu o tema que teño moitas playlists en Spotify e en plan de diferentes rollos, non? Pois teño unha de ska, reggae, dub, en plan todo ese tipo de cousas. Pois teño de electrónica, teño de Bueno, que escoitas rock, tantas movidas que non sabes punk. nin que é cada cousa, non? E que realmente cando me poño a escoitar ou escoito o descubrimento semanal ou estas cousas. Entón non... O último que estive escoitando aí a morte foi un disco que aínda non saiu, que é de Willow GHZ, que estive mesturando e claro, Claro, Obviamente obviamente me discazo, tocou... verdade. A Di mí por aí o pásame- Manu, di por aí o Manu Zetac que conte Manu a súa experiencia con Zetac, pero el foi ao concerto sen moitas expectativas, E logo saiu que enamorado. Eu penso de feito que me chamou o día que tocaba, porque esa peña tocou na Mala Testa fai pouco, non? Sí, É que nos creo- fomos o de Vigo. É que pero creo sí. que me chamou Anxo e me dixo teño entradas para esta movida porque o manager que os levaba creo que era o mesmo de Berry e había aí tal. Eu non puiden ir, pero sí que lle botei unha escoita e un rollo fresquito, guapo, Está bastante En interesante. directo o espectáculo de luces é unha locura, a verdade que Eso axuda da hostia, tío. A vos pasa o rollo este de que a mí pásame, tío, pero pásame en todos os ámbitos da vida, que eu cando me meto nunha temática, cando me meto nun artista ou cando me meto nunha temática de algo de documental de algo e tal,
non podo parar. O sea, empezo a consumir toda a puta mierda desa persona día tras día, libros, tal. A vos pasabos eso? Sí, Sí, ¿no? Sí, xeral, sí, a min pasame moito, sí. Con samples. En plan, con peña para samplear. Rollo... Onte estiven como 1 hora ou 2 horas escoitando Seca Afonso. Ah, claro. En plan, a tope. En plan, descarguei, pois, toda a discografía e venga, pa'lante. Porque, Que tarde joder, divertida, a verdade. A buscar samples. hostia, tío, porque o tema dos sampleos, claro, antigamente pues a peña con vinilos e tal, pero agora que tes a túa disposición toda a puta música do mundo, intúo que eso é inabarcable. O sea, é casi aleatorio. Vou tirar por aquí a ver se topo algo, non? Porque antes eu Sí, supoño de que os feito- DJs tiñan os seus 300 vinilos e de aí había que quitar algo, pero agora... No, e despois a peña o que facía, bueno, a peña sigue facendo, en plan vas a unha tenda de vinilos e colles o que che a portada que che mole, Ah, sí. literal. Sí. E de De intentas feito picar. hai unha serie en YouTube de que fan ese rollo que non sei como se chama, pero en plan poñe a un beatmaker ou un produtor en plan unha cinta nos ollos, van a unha tenda, colle 3 discos a samplear. Está Lo que te guapo. salga. Está guapo. E hai cousas bastante guapas. Sí, é que ao final, tío, o aire que lle des ti, porque joder, agora o tema dos rapeos, dos sampleos, das bases en vivo e tal, está moito mellor vista que antes. Bueno, no mundo do hip hop, pues era o que había, ¿no? Pero eu que veño, inda que son aberto de oídos, veño de outro mundo, nos cando empezamos a meter bases de electrónica, a peña mirábanos moi raro. Moi raro, sabes? E era o rollo de, cojones hacéis? Pero vos lanzades secuencias en vivo? Sí. Vos nesta canción rapeades? Sí. Pero vosotros tal... Eso, a peña clásica, los true metal de la vida, tal, eso, no. Lévanos súper mal, tío. Hostia, pero aínda quedan true metal. Buah, te diré. Hombre, señor Barreiro, aí está o Álvaro suscribíndose. Aí, hostia, tirado o Amazon Prime. Que, por certo, se metedes o Prime non metades pasta normal, que supoño que ninguén o quería facer, pero se metedes o Prime xa faremos sorteos con esa pasta, que eu non me vou quedar con elas. Dice, cheguei algo tarde. Nada. Nunca es tarde se la dicha es buena. Que, por certo, tíos, aquí en plena confianza, cando vos querades pirar, avisádeme, porque eu falando aquí vaiseme das mans a movida. Pero... hostia, mira, hai unha raíz da Lobeira Today. Grazas, meu. Benvidos aí os 4 que veñades. Estamos aquí, non sei, tomando unhas cañas, basicamente. De tranquileo, total. Mira, imos cambiar aí un momentiño rápido, porque eu sei que a vos, polo menos, algún de vos mola o baloncesto, non? Ou que? Sí. Ou a algún máis que a outro. Os tres é gracioso porque en ZR os tres xogábamos a baloncesto. Xa, eu tamén. Eu tamén. Sí, eso, a nivel, de feito a nivel federado, rollo sí. Liga Galega, ademais. Que guapo. E digo eu, si dades medito a vosa final e o voso gañador, así a pelo. No. Queríades que ver o bracket, non? Sí, debería. Eu teño que ver o bracket porque este ano, tío, confeso unha cousa. Pasounos a todos. Non sei por que este ano estou máis co fútbol que co baloncesto, tío. Eu baloncesto profesional nunca me gustou. O sea, nunca me gustou. Vou ver o bracket, dame un segundo. Sí que me gusta velo, pero no... digo eu, no... vai ser Warriors Milwaukee, pero a min este ano tamén me pasou, tío, que sabe aí Dani que anda por aí, que eu consumo NBA como un cabrón. Consumo NBA e Breogán, basicamente, de baloncesto profesional. O sea, outra cosa non vexo Breogán, nada máis. Joder, este ano non sei por qué, tío. Eu teño League Pass. Eu podo ver todos os partidos. Podo verlos en diferido e tal. Pero este ano estou vendo moi pouco, tío. Moi pouco. Pero bueno, nada. É que os horarios tampouco axudan. Bueno, de sempre, de toda a vida coa NBA, joder. Sí, pero o League Pass, tío, está moi guai. Porque é unha especie de Netflix na que podes ocultar os resultados e velos a calquera hora os partidos. E iso está guapo. O que pasa é que tens que evitar marca e tal. Di aí Dani Malpicado e fe, a ese chaval que vedes aí era un puto futbolero que só vía deportivo. E metín llevo na cabeza o baloncesto. Grazas pola sub, amorodo, tío, moitas grazas. Pois mira, estou vendo aquí o bracket e o meu corazón, como sempre, vai cos Sixers, pero eso non vai pasar, así que... Difícil. Creo que vai gañar Milwaukee, con toda a dor do meu corazón, creo que gaña Milwaukee. Milwaukee que chega á final e gaña. O sea, unha final... Non me mola nada, Non me mola nada. O bueno, sea, ante to mola, joder. Pero... Non mola Anteto. Non mola Anteto.
Vou ver o Joder. bracket a ver cuál me gusta máis. que Mirade, logo me gusta. mirade, no, eu vou facer unha movida. Pedro, inda que non teñas nin puñetería de baloncesto profesional, eu vou a anotar aquí os pronósticos. Eu vou facer unha cousa. Vou arriscar, me cago en Dios. Se acertades os finalistas e como quedan na final, é dicir, 3-4, tal, 4-0, que seña. Se acertades os finalistas e como quedan na final, eu rapo má cabeza aquí en directo. Así que, Vale. pensadio seriamente entre os dous e decideme 2 finalistas e un resultado da final. Carallo, mira ahora como miran os cabróns, mira ahora como miran. Miguel, fíame de ti 100%, porque eu non teño nin idea. Eu teño bastante claro. Ya está. Teñen razón por aquí que Celtics probablemente foda a Milwaukee, pero eu teño aí unha corazonada con Warriors Milwaukee, non o sei. Eu digo- Ai mima. Eu rapo a cabeza, eu si clavades o resultado da final e os finalistas, eu rapo a cabeza. Phoenix Milwaukee, 4-3 para Milwaukee. Bueno, chavales, seguimos teniendo pelo, no hay problema, seguimos teniendo pelo. Dines, que Chris Paul está picado, tío. Está picado polo do outro día que lle pasou co rapaceste. Está aí coa vena competitiva. A ver, repíteme que vou a anotar. Déxame pillar aquí un bolígrafo, tío. O vou a anotar no móvil. Oye, pero Phoenix está bastante ben, non? Este ano. A ver, se o chat controla máis de NBA, que me diga que eu este ano non estou seguindo. No, o chat vai estar calado. O chat vai estar calado. Ti confías en Devin Phoenix Booker. está ben este ano, A ver, joder. dime, dixeches Phoenix contra? Phoenix Milwaukee, para Milwaukee 4-3. O sea que sería Phoenix 3, Milwaukee 4. Claro. Di Inés aí no chat, estás buscando unha excusa para raparte? Pode ser. Pode ser. Mira que nós, Alberto, vimos nun concerto co pelo longo, Sí, Nun joder. candeloro. Gloria, concretamente. Sí, co pelo moi longo. Sí. O que pasa que un día, tío, tive unha noite de traballo moi mala, quenteime pola mañán e dixen yo, tipo, quítame todo. E dixeme, como todo? Dixe, todo. Todo, pero adiante, sen fallo ningún. Sí, son momentos. E agora estou co punto ese de necesito unha disculpa para rapar a puta cabeza ao cero. Que eu de chaval levaba a cabeza afitada. Pero bueno, non imos aquí a falar de min. Mirade outra movida. Joder, tío, espero que o voso público que veu aquí a esperar que faláramos moito de CTR, agora falamos de CTR, pero teño unha dúbida, tíos. Eu quenteime aí atrás e dixenlle aquí a peña que, a ver, aquí hai moito a canle de Twitch que saben moito de Eurovisión, eu non teño ni puta idea de Eurovisión, non vin Eurovisión na miña puñeteira vida e me importa. Esto sí que se me da bien. Importame un tema de huevo. Pedro. Importame un huevo. Que pasa? Que, joder, eu vin que a peña aquí en Twitch que lle mola mogollón o rollo. O que pasa é que hostia, vin que hai moitas canles en galego xa, case todas, as que hai, que van emitir eso, sabes? Que van emitir, bueno, que van ver o rollo, e puxame a mirar un pouco e están especializadísimos, tíos. O sea, controlan cada país, non sei que. Eu un día aquí vin os de Ucrania, que salvando os temas políticos tiñan un tema guapísimo. Gracias, Gloria, gracias pola sub. E o tema estaba guapísimo. Molou, me flipou o tema que te cagas. Pero claro, eu dicía, ao principio que teime aquí con Dani, que está aí no chat, e dixenlle, tío, veste pa miña casa, tomamos uns cubatas poñamos aquí Eurovisión e falamos o que vemos e tal. Pero claro, despois vin que digo eu na CRTVG, non sei que, 40.000. Vos, chat, que cojones pensades? Temos que conectarnos aquí para ver Eurovisión? Sí ou non? Porque eu non teño nada claro. Sí, pero decideme a verdade, porque se queredes ver Eurovisión con peña que controla de Eurovisión, eu non vou emitir nada, porque eu non vos podo dar ninguna referencia positiva. A mellor podemos invitar a Pedro como especialista, eu non digo nada. Podemos facer o xogo dos chupitos de Eurovisión. Eu xa quedei, pero eu son eurofan a tope, Eres eurofan. Mira, eu vou Bueno, facer... Miguel tamén lle mola, pero Joder, a ver, non sei que lle damos o punto el punto hetero a todo o asunto, sabes? Porque este é un rollo que ten o seu público. Mirade, E tamén temos un rollo de formación profesional que nos mola moito, pois a mí, por exemplo, Sí, a nivel a semifinal e flipei algunha actuación pola realización. Sí, hostia, home, eso tío de cámara, non sei que non sei cuánto. A min o que me molaría é velo polas risas, o sea, basicamente. Porque Sí, a ver, despois, o realmente, que pasa é que tío, tamén é moi longo, non, tío? Para emitir aquí en Twitch, eso pode ser unha fumada importante, non? Eu acabo aquí mamadísimo, como empeza cubatas. Madre mía, tío, acabo aquí. Nos fixéramos o xogo este dos chupitos foi un desfase sen ningún tipo de sentido. O sea, é que bebes en todas e cada unha das actuacións. É unha locura, o sea. Mira, dixan aí é longo, sí. Ti que estás por máis canles de tal, vai non emitir todo Dios, verdad? O rollo este, quero dicir, non ten sentido que me poña eu a facer eso.
Di Pati, xa comenzou? Non, sí, pero comenzaron as semifinais, polo que vin. Comezou A final- onte a primeira semifinal e o xoves a segunda. Vale, mirade, imos facer unha movida. Porque eu quero que señades honestos, tío. Si vos pola fuma Eurovisión e non viríades aquí a ver Eurovisión, votade que non. Porque a mí non me convence nada este tema. Pero vou facer unha enquisa. É a primeira vez que fago unha enquisa porque me deron un afiliado outro día e creo que agora podo. Voulle dar a ver se funciona. El contenido no cumple con las directrices, muy bien. A ver, respuestas mínimo 2, xa ten 2. Duración 1 minuto. Vai caso a Dani aí, home, Alberto, xa está. Que di Dani, tío? Tío, está rayadísimo, non só vai ser especial. Dani é un home que ten unha autoestima espectacular. O que pasa é que Dani, o cabrón, si lle sacas da panorama do combo dominicano, musicalmente tampouco che vai dicir nada, pero bueno. Digui Pigaponte, hostia, acabo de ver aínda agora a camiseta de Fuck Spain de Santa Compaña. Está guapa, Cami. Hostia, tíos, pois non sei que cojones estou poñendo mal. A ver, vou poñer sí ou non, nada máis. A ver. Sí, non. Entón, Pedro, ti que farías como especialista eurovisivo? Para botar as risas está perfecto. Xa saliu aí, chavales. Tedes que darlle aí o desplegable ese que sale e votar. Xa hai un voto por Eu xa votei. Estos son os hijos de puta todos. Vas a votar. A que me van a liar aquí. Dani, vais sacando a Acabas- botella de Johnny. Bueno, temos Vas un a voto, emitir temos seguro. unha persona cabal que dixo que non. Temos unha persona cabal que dixo que non. Dúas xa, vale. Tedes un minuto para votar. Di Dani, levo días preparándome, de puta madre. Pero Dani, vas vir aquí en presencial ou ímolo facer así en separado? Porque ti pensa que si ves aquí, pa casa non volves, ata Carballo non volves en coche, Vai preparando 2 botellas, di Gloria. Joder, 13 contra 3. La madre que me parió, chaval. Nada, xa está feito. La madre que me Alberto. parió. Eu é Ves que hai que Concert Wise esta finde. Xa, é que eu pensei que tocaba Phonic esta finde, que teño entradas, pero é para a seguinte. Entón esta finde podo facelo. Pero que hai esta finde? Que concertos hai esta finde? Haberá seguro. Pero eu que sei, Inés, honestamente, vai aos bolos. Non te quedes aquí a ver esta puta mierda, porque vas ver unha movida lamentable e encima vas nos ver a nós. De Leiva e Doen. Pois sí, dos bolos. É Rebelión, é Ruxe, joder. Sí, é verdad Sí. que sí. Sí, bueno. Hai Sí, bolos, e de os bolos. bolos. Eu que votades sí os que poidades vir. Pero que xa, hostia, no, esto está ganado. Es que Esta de fin Leiva teño na que Rebelión. traballar. De Leiva na Rebelión. Joder, estamos ya aquí jodendo os bolos a peña. No, a ver, que evidentemente ninguén vai deixar de ir a un bolo por vir esta puta mierda. Isto é para os putos amargados que non tedes plan. Vimos aquí, nos mamamos a cubatas e xa está, tío. Dice Patria y mi más. Pues sí, se viene el Dani. Dixan, hai algo que non lle está gustando. O de amargados non che molou, verdad? Eso Hostia, primeiro, emoticono que empregou Xan, chaval. Flipas, Cuidado, Grazas por seguir aí, señor Pemento. Que emoticono, tío, que non o vi. 2008. Emoticono de Messenger, MSN. Total, amargada ningún chisco, no. Sí, soy amargado de cosas. Amargado no, joder, pero eu este sábado non vou ir a ningún bolo, xa vos lo digo. Vou me quedar aquí, entón. Bueno, aquí se rematou e ver resultados, imos ver. Vou vos dicir como rematou. Rematou con un 82% de que sí, con 14 votos. Tampouco votastedes moitos, Aí hai moita peña aí que ten o stream de fondo, pero non tal. 14 que sí e 3 que non. Dani, se viene, amigo. Xa pensaremos como facer para poñer aquí 2 micros, pero é o que hai. Tamén vos digo unha movida, necesitamos un especialista. Se alguén de vos controla o tema de Eurovisión, podedes entrar por cam, colocamos así 3 cámaras. É que eu xa quedei, tío. Ese é o rollo. A min que me mola quedar para ver Eurovisión. Está de puta madre, joder, agora ben, se nun momento dado temos unha dúbida e tal, Eso podemos enviar un corresponsal. WhatsApp, claro, en plan, oye, Claro, Pedro, WhatsApp. esta votación que pasou, que pitaron fora de xogo, non era, non sei que, as líneas. A ver, pode ser moi ridículo, tíos. O que temos que pensar é que cojones emitimos, e todo, é que emitir todo, tíos. Hostia. A ver, eu personalmente, creo que se te comprometes, Alberto, tes que emitir todo, tío. Claro. É que encima Dani estamos poñendo tal. Dime, eu teño un Yeti na casa, si queres levo. Xa mo está poñendo a huevo. Ten micro, cabrón. Bueno, Dani, xestionámoslo despois. En principio, haberá que facerlle caso á peña. Un extensible. Esto que é o sábado, non? Un extensible. Sí, o sábado. Este sábado. Sí. Sí, este sábado. Bueno, xa vos digo, a calquera dos que estedes por aquí, teño unha canle de Discord. Se queredes entrar aquí a dar as vosas putas opinións, ese día vai ser en plan como cando os do Carrusel facían a Super Bowl, que se emborrachaban como cabrón. O sea, eso nin imos guardar o vídeo, tranquilos. Podedes entrar aquí, facer o ridículo que queirades, que eso ás 2 da mañan desaparece, vale? Entón, entrade os que queirades e tal.
xa estaría. Entón, tema Eurovisión zanjado, muchas gracias por tal. Imos volver un momento aí a EZR porque sempre me pasa o mesmo. Pero aquí non hai favoritos. Temos que elixir. Pedro, hostia, sí, dinos aí un momento. Mira, para min, o meu favorito, con diferencia, Esto ademais, creo que podemos ver, tíos. República Checa. República Checa. Ok. Lights Off. Vaya temazo. Vale, imos facer unha movida. República Checa. Eu mentres non gañe Israel, todo me parece ben. Pero pode gañar España. Hostia, sabedes o que sí? Non sei se ides escoitar polo Discord, porque se non escoitade a veces Spotify Abro directo. vas ir con un poquinho de delay, pero bueno. Non pasa nada. Vamos a ver. República Checa, Lights Off, ¿no? Que poñemos o videoclip ou poñemos... No, isto é actuación, mola máis actuación. Espera un segundo, deixademe ver modo estudio, cambio aquí de navegador, vale, aí estamos. Salimos un pouco cutres nas cámaras. Álvaro, perdoa por isto que fixen, pero tiña que meter esta xente por algún lado, entón. De feito, deberíamos ver ahora uns overlays que non se ven, pero non o imos facer. Ímolo ver a lo cutre, vale, chavales? É o que hai. Entón, cambiamos para aquí a navegador. Buah, perra transición teño. Sí que se ve overlay, mira, que guai. Imos a escoitar... Non sei se por Discord teño maneira de compartir vos o audio, dademe un segundiño. Se temos algún streamer na sala, por favor, que nos axude. Que estou vendo que se me poña a fozar moito, descoloco isto e... Eu creo que sí que vas poder, Vale, non te dá opcións na parte de compartir pantalla. Calidad de transmisión, non é. Cambiar de ventanas, dejar de transmitir. Na webcam, solamente entra o audio da webcam. En micro, deixame ver. Estou vos compartindo actividade de voz, dispositivo de salida, o Yeti, vale, xa está. Non me deixa compartir o son de Windows, tío. Tiña que telo mirado. Pois poñedevolo aí no directo, si eso. Damos unha escoita de un minuto, paramos e comentamos a movida, vale? Entón, pois nada, vamos allá, chavales, con... Joder, sabía que íbamos a acabar facendo esta movida. República Checa en Eurovisión. Hostia, pero isto é un videoclip, tío. Espera. É mellor ver a actuación, non, Pedro? Sí. Sí, casi sí, non? Para estas cousas sí, mellor. Vale, vou poñer live. A ver. Hai unha, Sí, xa está. A segunda. Ou esa, sí. Aí vai. Pero isto é mellor que a de Ucrania, porque a de Ucrania estaba guapísima. A mí é que me gusta esta por... non sei. Me gusta. Chat, se escuitades mal, avisademe, que lle subo aí un pouco. Bueno, pero cando entra a caña aquí? Nunca. Espérate. Este directo non o vi. Espérate. Hostia, ten un rollo moi Daft Punk, tío, a base. O vídeo ten unha calidade espantosa, tíos. Está 1080, Está guapa, Pero non chega ao de Ucrania, creo, Di Carlos de Mag. É un tema. A ver, tamén o rollo que mola de Eurovisión é o rollo mamarracheo, sabes? Amigo. Como hai cancións en plan que Suecia ou... Di Pegaponte, vou purrelada dos 40 criminales. Eso é Eurovisión, amigo. É que se facemos Eurovisión tides que ver con ese chip, Di Sui 5 puntos. Joder, pero é que temos aquí a peña votando. Hostia, cojonudo, cojonudo. Eu vexo isto. Vou ter que montar algo, buscar unha aplicación para facer votacións entre o chat e toda a hostia, porque é o que falábamos antes, como me poñome ben, sabes? Alberto disfrutando con Eurovisión, ja. Manu, tate calao. Mira, espera, vou poñer esta cámara un segundo. Esperade un segundinho. Manu. Hai mucho que callar, Perdonade. entón, nada, bueno, pois cales son os favoritos que di a peña? Ucrania, que vi que estaba de primeira. Españita aí con su traje de toros. Españita, cuidado, Españita. Sí o qué?
Cuidado, Españita. Eu... Porque nesta semifinal na de onte fóronse como os competidores tochos. Suiza, non sei que máis. Pero ti estás moi odía desta Hombre, movida. claro, estou postísimo. Di Carlos, eu vou full Italia, mira Carlos, pola túa puta culpa, xa sei que igual non o biches, pero pola túa puta culpa puxen a canción de Italia aquí. E, tío, o sea, o rollo de que sean dous tipos e tal, está moi guapa, pero a canción é unha pastelada que flipas, a mítica pastelada italiana rollo Laura Pausini e Ramazzotti, que me estás contando? Os tíos cantan de puta madre, pero joder, macho. Mira que eres intensito, Carlos, me cago na hostia. A razón de que a xente gusta de Italia polos tipos, porque están buenísimos. Sí. No, os tipos, eso xa dixen eu, que me papaba los dos. O sea, os tipos están buenísimos os dous, sabes? Eso é incontestable, pero joder, é un certamen da canción, ¿no? Pois Vale, entón o resumo que vai gañar Ucrania porque están en guerra, ¿no? Eso é o que eu me temo, que o tema político aí vai tal, pero bueno. É o que hai, Pero está guapo, A ver, o tema de Ucrania, ti, Miguel, non nos coitaches? O tema de Ucrania, o tema de Ucrania. Está guapo, Pono porque está guapísimo. Está guapísimo. Di Carlos, eu son puro pastel. Pois sí, posiblemente gane Ucrania. Bueno, pois Alberto, se non escoitaches nada, te voy a dar. Se che gustou a lista de morrallaza, tes coitar Rumanía. Rumanía, deixame anotar. Pero non fai falla que escoites agora, No, Rumanía, te vas. Eu quero anotar aquí, tío, quero anotar Rumanía. E a outra que creo que é Noruega, que es en plan Eurovisión siendo demasiado Eurovisión. O sea, que os teus favoritos, que vou anotar favoritos, Pedro. No, o meu favorito é República Checa. En plan, é a canción que máis me gusta. República Checa sería o teu Pero favorito. o sea, Vale. non sei, que sexa meu favorito significa que vai a gañar. Eu creo que eu aposto por Ucrania ou España ou así. Señor Pemento di un tema tamén bastante chulo é o de Moldavia. A ver, igual temos que facer antes dese día un stream de escoitar temas e ir elixindo, porque senón isto vai ser un stream de Lore. Eu o que sei é que eu non volvo a tocar nun festival de caña na puta vida. O sea, vai dicir, pero tú, chaval, que cojones faz? Pero bueno, me da igual. Hola, mi BBB, di por aí Doraemon ten un peto máxico. Ese tamén bastante meme. Pre-show. Bueno, pois si, faremos Eurovisión, tíos. Eu son un tío comprometido co meu público. É o que hai. O que falábamos antes, que estades todos e todas convidadas a entrar ese día, o que queirades. Entrades en Discord con ou sen cámara e esbardallades aí. Controlade non sacarme un cu unha pirola que me pechan esto, vale? Pero polo resto barra libre. Vale, falando de concursos e destas movidas. Vos que estades aí no rollo do rap, quen é o vosso freestyler favorito? Máis alá de que ganen as batallas ou non, tal. Eu teño moi claro, pero para vos? É que aí que diferenciar entre competidor e freestyler, Espera, é unha movida. Vou escribir nun papel o meu pronóstico que ides dicir, bueno, non vou facer porque igual me tiro A ver, se teño que decir freestyler o que é freestyler diría Acru ou Bennett, pero se teño que decir competidor creo que Chuti está por riba de todo o mundo. Pensei que me ibas a decir Gacir e iba a dicir que dices, tío. No. Chuti está a un nivel spam. É que o Gacir tío, a mí dá má impresión de que o tipo non sabe modular o que, o sea, sempre está arriba, tío. En plan, tío, tens que baixar para que cando soltas a bomba ir para arriba. E para min o xenio en eso é Bennett. O sea, ese chaval ten 5 ou 6 freestyles en finais e movidas así que dices, pero que me estás contando, tío? Pero esto traía lo escrito, non, cabrón. E ti, Pedro? A min gusta moito Mr. Ego, me parece un señor graciosísimo. Graciosísimo. Sí. Pero, a ver, non sei. Sí, pero bueno, calquera dos que dicides estaría na lista, claramente. Pero Rodri Bennett pasou o xogo en 2 anos, sí. É que para min, no, o sea, de verdade, eu non controlo nada, eu aquí me damos a palabra, pero como puro espectador alleo, eu vexo a ser rapaz, porque ten toda a puta calma, tío. Ten a puta calma de soltarche moi despacio, moi tranquilo, non se pon nervioso nunca, e de súpeto sube e dices, hostia, la que viene. Sin embargo, Gacir está todo o día asesinando, tío. Pero son, claro, pero tema é que para competir é mellor o estilo de Gacir. Sí. Claro, son escolas totalmente diferentes. Esta escola de, en plan, a que di sempre, yo vengo aquí a rapear, sabes? O sea, esto me rindo porque pongo Carlos no chat, porta, tremendo. Tamén poñíamos moito na furgoneta ZR o Dragon Ball Rap. Sí, hostia, é verdad, tío, pues eso é mítico de carallo, a verdade é que sí. Pois bueno, eu sí que me quedaría
que me quedaría con Bennett, pero porque o rollo este, agora vin que comezan, que non controlo moito, pero que comezan as competicións para clasificarse para a final, non? Agora no mes Sí, de... Sí, está o sea, a FMS, que así como a competición máis top agora, pois ten por países, e logo deses países van a internacional. E a primeira fase de internacional está a fin de semana. Gacir xa está directamente clasificado porque gañou o ano pasado. Claro. Por eso me sorprendía que ese pavo gañara, porque... Sí, joder, a ver, rima rápido, é agresivo Está e tal, loco, pero está non... loco. Sí, e aparte despois ten o rollo de que non sei os anos que ten, pero parece que ten 12. É un cativiño... Ten 19, creo, algo así. Hostia, su puta madre, tío. Ese non estudaba física ou algo así. ¿Cómo? Estudaba física ou algo así, non? Sí, non eso é sei. física. Non sei, tío. Di, Manu, non vos pasa que é un espectáculo con moitos déficits que odiades que vos guste, pero o vedes? Non, a mí parece má hostia. Eu vexo. Eu teño que recoñecer que son o mítico que ve as finais da... O sea, non no caso da NBA, pero como a peña que solamente ve a final da NBA, pois a mí pásame eso cos freestyles, que solamente vexo as finais e movidas así. Non son un especialista, pero mólame. É que, a ver, Manu, o dos déficits é que están improvisando, colega. Sabes? É que están improvisando, é que é moi fodido improvisar. De feito, o que estamos facéndonos aquí agora en directo é jodido, sabes? Imagínate o que fai esa peña, tío. E despois que falase moito do rollo da ficción e non sei que, ao final tamén son en certa parte actores. Ás veces falan, non estou justificando nada, pero ás veces falan de cousas que non son, Claro, tío. que non son o que opinan, sabes? A ver, ti tes que ver eso como tes que ver, como cando ves o pressing catch non podes estar dicindo, no, es que de verdad non se pegan de verdad, no, xa o sei que non se pegan de verdad, macho. Esa así que cando están rapeando e se están cagando na nai do outro, non o están facendo porque se le ven mal, joder, pero que están improvisando, tío. Despois sí que hai certas rimas que algún se podía cortar, porque co rollo do machismo e tal, sobre todo en rapeiros sudamericanos, supoño que estaréis de acordo conmigo, que ás veces se lles vai un pouco das mans. Pero eso, ao final, creo que comentei dimos un taller de rap hai un tempo, comentei na parte que explicamos isto, que sí que é unha movida porque ao final ti estás improvisando entón o que estás interiorizado dende hai tantísimo tempo, soltao, moita peña de feito ata se queda fría, rollo mierda. Por que acabo de decir isto, sabes? Claro, é que de construirse improvisando é moi difícil, tío, sabes? Claro, é moito máis sinxelo reformar as actitudes machistas que adquiriches con ano cando tes tempo para pensar, pero cando escribes moi rápido, cando rapeas moi rápido, entendo que veñenseche cousas á mente que as tes clavadas e que non as queres dicir, e que cando a dis seguramente esa peña diga, me cago en Dios, tío, por que dixen isto? E o que di Manu aí tamén é moi importante, joder, que ademais é un público difícil no sentido de que estás educando a peña. Sí, porque sí que é certo que o público das batallas en moitos casos ten moi pouca idade. Sí. Entón, bueno, é jodido. Sí, pero a min é un negocio que me... Joder, que me chama atención, tío, e que lles dou un mogollón de valor. Hostia, tío, a capacidade que ten esa puta peña, porque eu non sei a capacidade que tedes despois para escribir, pero que eu cando fago unha letra é rollo de orfebrería, sabes? Podo me pasar un mes con ela e cambiar unha sílaba porque non me encaixa ben no lugar, non? Entón, joder, tío, que hai peña desta que... Claro, ao mellor 3 non encaixan guai, pero igual che solta unha parrafada que dices, pero tío, é que isto en 15 días eu non o fago, e este tío fixo a caída, sabes? E dices, hostia... Que... Por exemplo, Bennett nese rollo moi bo, que hai minutos de Bennett que escoitas e dices, isto é un tema. De loco. Isto é un tema. Unha colabo hai pouco que freestyle parece... Está nunha colabo dun disco dun pavo, un freestyle. Sí? Pero grabou na posterior non lembro como se chama agora. Non. Grabou creo que 3 tomas e quedaron con mellor. É que para Pero min todo ese tío improvisado. está por riba dos demais. Porque, de feito, Bennett non é moi maior tampouco, non? Que terá 24, 25 anos ese chaval. Por aí, terá, sí, 23, 24, algo así, sí. Xa. Vamos, de feito tamén saiu aí pouco un directo de Gorilas con Sí, Trueno. con Trueno, tío, que puta lo... Trueno. Imos ver eso, porque eu quedeime de... Eso sí que casi me costa creer que está improvisado, tío. É que non foi Igual tiña algo normal. preparada, pode ser. Algo, a mellor dende o camerino estaba pensando. Tío, O sea, tío, eso é normal, está moi ben empatado e non falla ni una, tío. O sea, eso non foi ni medio normal. Eso que carallo foi? Un bolo de gorilas que saliu, tío, ali ou... Sí. Non terían eso, o sea, o tema ese é unha colabo con outros rapeiros. Bueno, como casi todos os temas nativos de Gorilas que son colabos con rapeiros. Joder, sinceramente, Sí. quedeime flipando. Podemos ver 30 segundos, un minuto para que a xente sepa de que falamos, pero que
están tocando Gorillaz e sale o fulano e empeza a disparar teóricamente improvisando e non é normal. O sea, non é normal. Imos poñer aquí na regalo. Trone tamén é outro nivel. Sí. Este chaval é a parella de Nicky Nicole. A min esa chavala, tío, pareceme que ten un talento bastante guapo, bastante. Sí. O directo este que ten nos acústicos estos, como se chaman? Tini, no sé qué. Ese directo está moi guai, que fixo o Zetangana logo, hostia, tema Zetangana. Despois dentro de un montiño imos falar da movida esa do Celta porque vexo a peña en llamas, tío. Non sei se pronunciarme que igual me matan. Manu, imos falar do Celta, tapas oídos. Vamos a poñerlle aquí para diante. Este señor es un mito, que lo sepáis. Este señor, sí, este señor tocaba en Blur, digo yo aquí a peña máis nova. Este señor tocaba en Blur e escoitadevos un par de discos de pop ben feito, non o de Oasis, me cago. Bueno, me mato. Eso da túa escola, tío. Juan é de Oasis. Olvídate, tío, olvídate. Eran como, non sei. O sea, bueno, non me quero meter neso porque vamos de tema en tema, pero eu era de Blur, clarísimamente. Mirade esto. Saludo para Demoneta, toda tu gente de Buenos Aires. Siempre te lo damos para arriba. Cuando sube, baja, encaja en la caja. La adrenalina tira rimas, imagina. Non é posible. Gorilas, welcome to the jungle de Argentina y Uruguay. Estamos activos para de verdad. Que quiere competir en esta ciudad. Desde Argentina llegamos a Inglaterra. Por culpa de un micrófono ya no existe más guerra. É que non mo creo. É que é imposible. É literalmente imposible que non falle ni media sílaba, tío. Imos acabar esta estrofa e deixámoslo, pero... Sí que improvisado, porque de feito se te fixas tira moita, o sea, moita non, pero sí que mete muletilla. Sí que fai un par de repeticións e tal, pero sí que se nota improvisado. Joder. Pero que puto nivel, tío, o sea, vaya puta locura. Di Rodri, Alberto, escoita se che flipa esto, un minuto de Jace competindo. Sí, James, sí. Vale, ese foi o de tempo que... Pero, Rodri, pásanos link, tío. Tampouco quero liar a esta peña aquí moi tarde, que sei que Pedro ten que chollar e tal. Sí, yo en 10 minutiños. Pois nada, completamos rápido aí. Que nos pase ese vídeo, Rodri, vémolo e tal. Joder, agora en serio, antes de isto ir falando en serio, tedes pensado volver ou non tedes pensado volver seriamente? O sea, tedes algún plan? Queres a exclusiva hoxe aquí, Joder, tío. Acabo de comprometer aquí a raparme a cabeza se acertades o bracket da NBA e de facer Eurovisión e non vides dicir se volvedes ou non. Joder. Algún tema faremos. Eu teño que ir a casa de Pedro a gravar o tema individual. Sí. Igual argallamos xa para outra cousa. E lo vais a estrenar en el canal de Alberto Busto, claro. Bien, aplauso para ellos. Venga, va, aplauso. Nah, tío, hay que volver. Ahí está. Hai que volver, tío, que seña un temiña por aí solto e para tomar por culo. Paso aquí o link, Rodri. Sí, eu creo que se volvemos vai ser así, En plan, discos non. No, tío, eso xa vos digo. Aparte rollo Eric Hervé. O Eric Hervé, o pavo este, sube un vídeo sin avisar. En plan, e que igual hai unha imaxe. Sí, unha cámara estática e el diante dunha parede. El rapeando en la bici. O sea, pues igual, non é igual. É que o tema, eso que sí que é un tema para falar, porque o tema de sacar discos hoxe en día está moi guai, porque realmente a repercusión que ten un disco non ten un sinxelo ao longo do tempo. Quero dicir, ti cando sacas un disco, moitas máis revistas, moitas máis webs, moita máis peña move eso porque ten máis importancia, pero é que ao final, tío, a importancia de 12 sinxelos con videoclip separados en 12 meses ou en 2 anos ao lado dun disco que che leva o mesmo traballo, no? Ti ao final sacas un disco e sacas 3 videoclips e o resto que? O resto canta a peña o escoita. Moitísima menos. Entón, eu son de escoitar discos. A mí mola que os artistas que me molen saquen discos, pero menos desde o punto de vista de artista. Rodri, imos algún minuto en concreto? Porque por non escoitar todo aí... Dibu a 16, sempre confiamos en la vuelta de Cuerti. Cuerti. Está de rebautizados, tío. Podemos facer un grupo B, que es ese rollo Cuerti. A ver, imos de ver esto. Como Blur y Gorillaz. Como Blur y Gorillaz, de Tarry y Cuerti.
Imos escutar esta movida. Esto é unha locura. Yo sé que te ganen esa final. Ey, ¿qué pasó con su estilo, con su doble tempo y con tus punchlines? Ey, ¿qué te pasa, Strike? ¿Qué te pasa, Strike? Yo soy Striker como Paolo, tú solo eres Striker en el Fortnite. Ey, o fácil también en el Counter. Strike, yo soy ese rapper que te rompe. Goodbye. Estoy jugando reggae como en Red Wine. Tú con tus doble tempos más preparados que un plato del restaurant. Yeah, que te enseñe que mi doble tempo yo no lo practico ni A peña que mete rimas en inglés ten unha ventaxa, tío, porque ten doble de opcións para rimar, eso é hostia. lunes ni jueves, los tuyos son comunes. Será mejor de que pruebes un poquito de mi estilo y te juro que ya te mueres. De verdad piensas que tú tienes estilo, pupilo, y yo te aniquilo. Tranquilo, este cocodrilo, ven a nadar por el Nilo. Ni lo piensas que he perdido esta mierda, la puedo hacer por un minuto de corrido. Qué duro, ¿no? Tío, o sea, la puta virgen. Me faltan como 3 más porque miedo me ponen con Strike. Este huevo no tiene respuesta, no me la contesta. Soy como fruta fresca, la puesta del sol. Esta respuesta está puesta, contéstamelo. Nada, tío, esta peña son é que non quero poñer moito máis porque sei que non estás escoitando e non vos quero rayar, pero Eu sei no de memoria, estaba escoitando mentalmente. pero que esta o sea, o desta xente que fai estas historias, tío, non é nin medio normal, a verdade. Pois nada, tíos, que non quero entreter máis aí a Pedro. Eu agradezo vos da hostia que viñerades. Nada, non me vou quedar aquí con esta xente máis tempo porque non teño moito máis que contar, pero agora que me metestedes na liada da Eurovisión, colegas, o sábado espero que estedes aquí, porque como chega aquí o sábado e estemos o Dani e eu mamaos para 3, e dicir tomar moito polo cu, Eu comprométome a subir, porque supoño que estaría baixo no salón, comprometo a subir polo menos 10 minutos. Facemos un plan, mira, ti ves todo Eurovisión tranquilamente. En ese impasse que hai entre as actuacións e as votacións, subes un momento, conectas, probablemente Dani e eu estemos en plan, pasa Pedro, probablemente, o sea, ti asume, comentasnos a xugada en plan profesional e te piras a ver as votacións, paréceche? Perfecto. Que vai ser o día que banen este canal de Twitch, o sea, vamos, é que non hai ninguna dúbida ao respecto. É probable, tío. Dinos Pigaponte, grazas ECTR, grazas Alberto, moi ben todo, o sábado teño que traballar, pero xa pasarei no futuro, de puta madre, tíos. Pois, joder, moi agradecidos a todos e a todas por pasarvos por aí, e sobre todo aquí a Pedro e a Miguel por perder o tempo con nós. E nada, imos a botarlle un ollo rápido a ver se temos alguén a quen facerlle unha raid. Grazas aí por seguirme Il Canalla Rubens. Caramba, os currais os nicks. eu xa vedes, Alberto Busto, a tomar por culo. Non me rayo moito. Deixademe ver se teño alguén aquí streameando en galego a quen facerlle unha raid porque Se non fai Rubius. Joder, é que sabedes o que me sale? Sale Meillo Juan, Ibai. Non teño ninguén a quen facerlle unha puta raid. Pois nada, tíos, vou vos deixar sen raid. E nada, iso que... Se non busca alguén aleatorio. Espera, a ver se... Sí, buscade unha fricada por aí. Ou decideme vos no chat aí o que queríades. A calquera, unha persona que non teña ninguén, metémoslle a 40, pois mira, algo é algo. A ver, déxame ver. Elden Ring. Hai que entrar en Elden Ring. Seguro que está Chuso xogando Elden Ring. Sí, Dale pero... a Chuso, joder. Dale a Chuso, Sí, venga, dale a Chuso. Pero Chuso ten de sobra, joder. A ver, Dale a Chuso. Chuso Montero, ¿no? Ten 3.500 notas dentro, sabedes? O sea, eu si queres mando yo, pero... Molaba meter yo a alguén que este só, tío. Alguén que este en plan... Vouche mandar eu un. Sí, veña. A ver, Aí sui o sábado aquí, de puta madre, aí estamos, hostia. O sábado, cando empece Eurovisión, nos empezamos aquí. A ver, Primeiro deixa ver. unhas pizzas e unhas Coca-Colas e despois abrimos a botella de whisky e... Alguén que teña canles, pero un momento. Sí, sí. O sea, que teña campo. O sea, poder ser, está guapo. Estaría guapo, porque raidear al aire todavía no funciona. Es gilipollas. Aí, Gloria, aí. Di Dani, pizzas. Xa sei que ti queres un churrasco, cabrón, pero o pedimos ou non me vou poñer a facer un churrasco ese día. Aquí ninguén ten webcam, joder. Esto es terrible. Estou buscando peña con espera, que nos están dicindo aquí unha persoa galega, Nara Suyumi. Imos buscar a esta rapaza, espera. Ten 8 persoas, está xogando a Pokémon Unite. Eu vexo. Tremendo. Eu vexo, iniciamos raid. Mandadelle moitísimos saúdos da miña parte, decidelle que son o mellor stream. No, decidelle que Dille se vai ver Eurovisión. Que veña, decidelle sábado, poñede no chat, sábado Eurovisión na canle de Alberto Busto. Tío, es un puto placer, de verdade, moitísimas grazas e a ver se nos vemos nun bolo, vale? Que esto das redes está de puta madre, pero molaría verse aí nun backstage. Vale? Sí, tío, sí. Bicos a todos, bicos a todas. Vémonos na próxima. Ides aí de raid. Vou meter a pantalla de saída, que para eso acurrou o Álvaro, espera.
offline. Hasta luego, chavales. Chao.